noites! Benvidos! Gracias. Moi boas noites. Benvidos! Hoxe arrancamos con High Tonight con Monolius 2! Rock and roll! Gracias, chavales! Moi boas noites nas vosas casas. Boas noites, público do plató. Moi boas noites. Gracias. Vale. Moitas gracias. Que me emociono. Gracias. Moi boas noites á xente das súas casas. Estamos en directo, son as 10:17 minutos da noite, como sempre en directo, e como podedes comprobar pola roupa que levo eu e pola roupa que leva todo o público que está en plató, mirad aí como van vestidos toda a xente que está hoxe no plató, claramente mandando un mensaxe a toda Galicia. Non queremos ir ao outono en Land Rover, seguimos de verán. Aí está. Que siga a festa, Queremos que siga o verán. De feito, está facendo un tempo maravilloso, está facendo calor, podes ir á praia. Queremos seguir disfrutando do verán neste primeiro Land Rover da temporada. E queremos compartilo con vos tamén nas vosas casas e nas redes sociais. Queremos que hoxe nos mandedes a través do Twitter, das nosas redes sociales, do Facebook, foto do verán. A vosa foto do verán. No verán seguro que fixestes moitísimas cousas, aparte de comer e beber. Entón, mandádenos a vosa foto do verán, a que consideredes vos, cando mirades o móvil, cal é a vosa foto do verán. Hashtag cancelo Volta Land Rover, que é o noso cancelo de hoxe, Volta Land Rover, aí mandádenos as vosas fotos do verán, e como sempre, entre todas as que mandedes, a que máis gracia nos faga, que máis nos guste, levará un premio extraordinario, que é poder vir de público a Land Rover cando queirades, cando vos dé a gana. E agora sí, imos cunha das grandes novidades da noite, porque o programa hoxe está en directo, dende aquí, como a cada xoves no plató 1000 de Montouto, estamos en directo, pero tamén arrancamos en directo dende outro punto de Galicia, onde están ali os xubilados polo mundo Concha e Manolo. Concha e Manolo están en Rianxo. Están ali, físicamente ali en directo. Concha, aí están. Agora mesmo están aí Concha e Manolo detrás do palco da orquesta. Non me escoitan, creo, pero eles están agora mesmo aí detrás do palco da orquesta. Está a xente na plaza, nas festas de Rianxo, nas festas da Rianxeira. Está toda a xente ali na plaza, aí a vemos. E hai unha pantalla da orquesta pola cal vou aparecer eu, dentro duns minutos, vou aparecer eu na pantalla da orquesta saudando en directo a toda esa xente e comunicándoles que Manolo e Concha van estar ali, no palco da orquesta, en directo, facendo unha pequena actuación ali, agora mesmo, en Rianxo. Ben, imaginade a sorpresa que vai levar a xente que nos teña ali tranquilamente na festa, de repente pare a orquesta e vexas na pantalla esta cara dicindo: hola, moi boas noites, con todos vostedes son xubilados polo mundo. Eso é o que vai pasar, exactamente. Pero antes vamos con noticias, porque tamén houve noticias, como a sempre, e houve noticias das clásicas de Land Rover. Mirade a primeira noticia que vos quero comentar. Mirade pai, atendede aí. Bien. Aparece en Abegondo un pazo que desaparecera en Negreira. Eu teño visto mover marcos, pero esto, cuidado,
un pazo. Quero dicir, non un chalecito, unha vivienda unifamiliar. Non, non. Un pazo inteiro apareceu un Abegondo que desaparecera en Negreira. Bueno, as cousas móvense e, se non, atendede a este anuncio. Mirad se as cousas se moven ou non. Atención. Denuncia el robo dun coche tras a festa de Carnota e localízano no mismo sitio 4 días despois. A ver, el foi á festa. E cando acabou a festa, foi coller o coche, non o veu, denunciou o roubo do coche e apareceu o coche 4 días despois, pero no mesmo sitio onde o aparcara cando foi á festa. Que lle pudo pasar a este home? Sí. A ver, situémonos. Festa de Carnota. Chega co coche, aparca, vai á festa, 4, 5, 6 horas. Acaba a festa, volve, non atopa o coche, estaba o coche no mesmo sitio. Que lle puido pasar? Que pudo facer esta persoa durante esas horas? Hai xente que pensa que estuvo bebendo. Bueno, ou que sei eu. Ou moveuse o coche, moveuse el solo, como lle pasou no seguinte anuncio que vemos. Atended a este anuncio, que é un anuncio real, como a vida mesma. Se me ha escapado de la tienda una robot aspiradora Rumba. Se gratificará a quien lo encuentre. Este deulle o robó a aspirar, o robó vivi, o robó veo a porta aberta. E saleu o robó. Ainda menos mal que non fai como un veciño meu que se pon encima del da rumba ca frejona e vai fregando así, arrancaba con todo. Sen dúbida, unha das protagonistas do verán foi a Velutina. Conocedes, non? A Velutina. Xa famosa, a Vespa Velutina. Pois ben, os compañeiros do 112, que non sei por que lle chamo compañeiros, pero bueno, os do 112 fixeron unha lista dos nomes de como lle chamou a xente ás velutinas cando chamaba por teléfono para avisar. Cuidado cos nombres. Fixeron unha lista, pero de 40 ou 50 nombres de como lle chama a xente ás velutinas. Dende, mirade pa aí, as vespertinas, as brillantinas, as elviras, as estatuinas, as betolímicas, a véspar de famosos, bolotinas, velontinas, valentinas, purpurinas. Teño un nido de purpurinas, po sóplelle. Ben, pero, sen dúbida, a gran noticia do verán foi hai pouco, produciuse hai poucos días, sí que deixou a todo o país realmente conmocionado, porque era unha cousa que nunca pasara, non? E de verdad que a cousa é para preocuparse, unha cousa moi grave. Sacaba a revista Hola. Vamos a ver, por favor, porque vades quedar de pé, atended a revista Hola. No, esa debe ser a Betulina, esa é a brillantina, esa é a famosa brillantina roendo aí, E que está encima dun ollo ou que pasa aí? Aí está, revista Hola. El gesto de Leonor que confirma lo que imaginábamos. Es zurda. Quedastes... Pero pon, es zurda como... Pobriña. Aparte de ser zurda, eu creo que escribe que a izquierda. Por lo que diga aí. Pero bueno, ven. Estaba pensando agora no plató que é normal tamén que che poda escapar o robo rumba, porque tú estás traballando tranquilamente e márcheche, non? E un día non vos lo contei nunca isto. Vas flipar.
Isto non o sabedes. Eu un día estaba traballando e tamén me escaparon os gemeliers. Os dous, porque podía escapar un. Non, escaparon os dous. E agora falamos co padre a ver se queren vir e non queren. Non queren venir, ofrecímosles 800 euros a cada un. Nada. Ni 800 ni 1000. Bueno, vamos a Rianxo, que que bueno, Estamos en directo, Son as 10:31 minutos da noite, non? Teño ben o reloxo, non? O que non vexe ben, porque fun ante o oculista, botaron as gotas estas, sabedes as gotas pa... Como se dice? Pa dilatar a pupila. Botaron as antes á noite e sigo sin ver. Hai algún oculista aquí, na sala? No, todo é FP, non? Todo é FP, vale. Non pasa nada. No, pero non vexo. Si hai algún oculista pola aí, pola rede social, polo Twitter, que confirme que é normal que unha persona esteña 24 horas sin ver pola merda das gotas esas de dilatar a pupila. Vale? Que vou dilatado, parezco cantante dunha orquesta. Vale. Hai que ter cuidado, xa sabedes que este ano hai que ter moito cuidado con quen se fan os chistes, Vale? Avísovos, que sodes moi amigos de falar. Vamos ca conexión, vale, vamos a Rianxo, directo. 10:32 minutos exactamente da noite, en directo, imos a conectar ca praza de Rianxo, onde está celebrando a Rianxeira. Conectamos. Silencio. É 37 da noite, estamos en riguroso directo para o programa Land Rover. Da Televisión de Galicia. Da Televisión de Galicia. Ai, Dios mío. Desde Rianxo. Pero canta xente. Esto sí que son festas, Manolo, e non a trancallada que hai no teu pueblo, carallo. Pero que esa é unha trancallada, todo o San Roque a festa esa. Que di, concha, que fixamos un San Roque este ano que veo a Antonio su acordeón. A quen? Non trouxo acordeón porque non había carta na comisión que o roubaron, pero... Que hora dixeste que era? Que hora dixeste que era? Coita, Manolo. Non me jarabes, coño! Parecemos... que ten que gravar que estamos en directo. Parece callejeros esto. Son as 11, 5, 6, 7, 8, 38 da noite. Estamos en riguroso directo. Di outra vez ahora como jalloso. Son as 11:38. Estamos en riguroso directo. Concha, ¿para qué dis tantas veces la hora? ¿Cómo? ¿Por qué dice Roberto Vilar que había que decir moitas veces a hora para saber que estamos en directo? Que pasa que ti como non hai nin ves. Pero ti, ainda que isto sea grabado, podes dicir a hora igual. Ti has parvo, non? Estamos en directo, Manolo. Non ves que estás grabando que estamos en directo? Pero son as 10, pero non as as 11 da non son noite. tontos, poden gravar o programa.
Que pasou? Que dis, Roberto, que me son estás falando? Son as Está falando 10:38, que non está na as orilla. 11. Ten un pouco de retardo. Son as Manolo. 10:38, non as 11. Están salindo como o carallo. Espera! É verdad, É que, son Concha- as 10:39 xa. As 10:39 estamos en directo. Oíste, Manolo? Concha vai pola hora bella ainda, me parece. Conta unha cousa, Manolo. Ti estuveste algunha vez aquí en Rianxo? Eu tuve unha vez. Unha vez. Sí, viña unha vez aquí que tiña unha moza. En donde? Non me acordo ben do sitio, pero sei que era noite e que había mar. Debía ser no Peirao. Ti sabes que hai unha persona daqui de Rianxo que ahora é moi famosa na televisión de Galicia. Que me dices? As conozco, sí, señor. Sabes quen é? Sí. Quen é? Como se chama? Non me vai salir o nombre do tipo este... Quen? O tipo este famoso de Rianxo que está na Galleja. Ese? Quen? O dos pelos. Castelao. Non é Castelao o dos pelos Que que ten unha Castelao, japa. non. O que ten os pelos, que sale lá Roberto Touriñán. Touriñán. Touriñán é daqui de Rianxo. Que guapo é ese chaval. Bueno, Touriñán. casou aquí en Rianxo, Casou, creo que Touriñán. sí, que vin na televisión, casou aquí. Houve unha boda no Land Rover. eu Pero creo que non era- foi el, me parece foi o outro. Roberto. O do Tonicho Sujarán. No, era Touriñán, casou aquí en Rianxo. Non casou. Houve unha boda. Ainda non sei se iría a rubia, ahora xa me está facendo dudar. Que rubio. A rubia que é de Rianxo, sí. A rubia non é canaqueira, carallo. Iba para casar, pero non casou, Non casou? Quen vai querer a esa chavala? Non me extraña porque é unha lercha de carallo. É unha lajarta. Si é certo Por que que... estás tan atrás? Porque ti vine é para dar un pouco de margen ao da cámara para que non collo os dous, se non fagoche sombra. Oixe, vine eu no Instagram a Pero, leva Aló. todas as festas. Ti tes Instagram? Eu puxo en Instagram, Quen che fixo Instagram? puxo unha nena. Fixo un Instagram, porque ao salir na televisión, se tes Instagram, regalanche cousas. Estame mandando calcetizos do feirón para que promocione. Mas fundar un masaje padrón tamén. E un lavado de cara. Encerado e lavado. Espuma. Entonces, que? Non contabas con isto, verdad? Non miña no guión. Escoito. Roberto, xa estamos acabando porque vamos quedar aquí na Guadalupe. Que a Eva, viñamos aquí para darle unha sorpresa Ah, sí. a Eva Iglesias. Esta. Eva Iglesias, Que- estás que- por aí, vente para arriba. Que si está Eva Iglesias aquí, que suba ao escenario, por favor. Ao escenario, sube. Eva Iglesias. Eu vina que estuvo toda a semana por aquí, Quen? Eva Tú? Iglesias. Ah, eu tamén a vi no Instagram. Andaba boa. Iba boa, mamaña do céu. Que vergonza unha Iba muller. fina de caracho. A ver, Eva. Eva! Non está. Manolo, podes Pero non che oírme? digo eu que está Que rapazada hora? besada. Dixaste la hora. Espera que Manolo ten un pijanillo. Manolo Espera, pode oír. Roberto, que vamos de Son Chile. as 10:42 minutos en directo desde Rianxo da Festa da Guadalupe. Dice non ven ahora. Manolo, Dice non ven. Manolo, Estou indo polo programa, oi. Dime. Manolo, Dime. moitas Dime. gracias por todo. Dalle gracias á Comisión de Festas de Rianxo, á Orquesta Magos, á Orquesta Nueva York e a toda a xente de Rianxo que nos facilitou estar aí. Acórdate, vale? Que di, Manol? Estame falando por este lado, acaba de empatar o Lugo. Escoita, un saludo e un aplauso ben forte para a Comisión de Festa. Bravo! Para Orquesta Magos Bravo! e para Orquesta Nova York. Que se Bueno, moitas prestaron. gracias, Rianxo. Moitas gracias. Bueno, aí estaban en Rianxo ca Rianxeira. Arrancamos xa. Arrancamos ca comedia, vamos a arrancar co humor. Quédanos por diante 2 horas de cachondeo de comedia asegurada. E como este é un programa de comedia, feito aquí en Galicia, en galego, de comedia, de humor, solo podemos arrancar dunha maneira, que é lembrando a un dos máis grandes cómicos e actores que deu nunca, e unha das máis grandes persoas e seres humanos que deu nunca este país. Neste mesmo plató que estamos, se grabou unha das series máis grandes da comedia deste país. Deixounos este verán. Temos que arrancar así, dándolle un aplauso grande a Ernesto Chao. Este verán, un pobo de Zamora saltou a todos os titulares. Queremos ser galegos xa! Os de Porto de Seabra queren deixar Castela para vir con nós.
por las costumbres, por la lengua, porque aquí siempre se ha hablado gallego. El Land Rover vai tomar cartas no asunto. Quero ser galega que non zamorana. Esta noite, os zamoranos virán ao plató e vaise armar. Atención a eso, que van vir aquí os zamoranos. Aquí. Ven. E atención a esto. Como os xubilados Manolo e Concha estaban en riguroso directo en Rianxo, por culpa deso, o sketch que vamos a ver a continuación é o sketch que por primeira vez en Land Rover é grabado. No, atención a esto, atención a esto. A ver, vamos a ver, vamos a explicar. Eles están en Rianxo e van volver, pero non lles dá tempo de chegar para o seguinte sketch. Van vir para outros sketch, Tourillán e Eva. Entonces, o que ven a continuación, que para min é, que eu vin, un dos mellores sketches de jubilados da historia, foi grabado por primeira, única e última vez na historia de Land Rover. Isto é Xubilados polo Mundo no Festi Rock. Mirad. ¿Qué pasó? Claro. Sí, vale. Entonces, ¿qué pasa? Esto, claro, o que acaba de pasar ahora mismo nunca pasou, porque claro, como é a primeira vez que se bota un sketch grabado, non estamos acostumbrados. Seguimos en directo, falta un minuto para as 11 menos cuarto. Entón, cando quixemos meter o sketch, caeu o sketch ao chan. Estano levantando pouco a pouco, e vendalo, poñerlle unhas tiritas, e xa está listo, verdad? Cuidado aí, Xubilados polo Mundo en riguroso grabado, espectacular. Dios mío, quebra ali en diante, concha, Dios mío, qué barullo hay, deben estar matando un becerro, ¿vale? Vamos a matar un becerro, esa es la música que se lava ahora. O Heidi Metal. O qué? O Heidi Metal. Ah, pues pode ser do metal, que meu abuelo traballaba no metal e cando encendía a rebarbadora sonaba igual que isto. ¿Oíste? Sí, escoita. No. Estou falando eu, é que con tanto barullo... Só sí, concha. ¿Por qué? Hai que buscar a nena, que pa que viñemos. Macollela, pero que no encontré aquí que están todos vestidos de negro, Manol. Pues se tanto de vestido de negro hai que buscarla aí polo medio. Sabes? Hai que buscarla aí, concha. A estar aí no medio. Está no medio. ¿Qué le trouxemos? Que lle trouxemos? A Rebequita. Que lle trouxen a de Metallica, que justa a ela. Pero non é de Metallica, que é de LAN, concha. É de Metallica. Bueno, pues veña, hai que libar. Ya canto non valeu entrar aquí? 240 euros. 120 a ti, 120 a mí. Sí. O carallo a encontrala ahora. Pues hai que ir por ela. Déixame a min que este zapato seu, que esta juventud sin día, este non vale nin para tomar polo. Déixame a min que vou. Cuidado. Bajo na corona, ven. Para como... Pues non vai ser fácil, concha. Manolo, ao final o que non dame de hostia eres ti, Este é máis difícil de mover que a piar da Ponte de Vigo. Vale, caralho. Muchas gracias. Thank you. Descansa a cabeza, concha. ¡Pusieron un funcionario de antes, Manolo! ¡Concha, creo que me clavaron por detrás, concha! ¡Dios! ¡Bendita, hay que saltar los cierres! ¡Salta para arriba! ¡Vamos a saltar, Manolo! ¡Hay que saltar! ¡Sí! ¡Joder, déjame
está senil, joder. Pero ¿qué dices? ¿Qué dices de vellos, tonto? ¿Qué dices? Vellos serás ti. Vellos son a pedras, gilipollas. Cansaba, xa estou cansado. Estaba en un festival de vinidor cando estaba ti no collo de teu pai, cala a boca. Salta, Concha. ¡Wow, tío! ¡Cómo mola este rollazo! ¡Venga, está súper cool, tope gama! Yo, como ven a chavala de colocado, ¿oís? Non lle entendo palabras. No, di que estás, que lle mola moito o rollo do que vas vestido, moi retro. Sí, vos tamén ide. Parece de la filla de Zapatero, sí. Manolo, Dime, estame majando las tetas contra la valla, Manolo. Concha, solo nos queda pechujar, nunca millor dito, Concha. Ata aquí non nos sacan, de aquí non salimos, Concha. No, hai que salir ahora, salen AC/DC, con mellor, joder. ¿Qué? ¿A qué? AC/DC. ¿A que sí, que sí? Que sí. ¿A que sí, Concha? Sí. Pero Urbañe. Deben ser este. Concha, deben ser este. ¡Ay, Dios mío! A ver si este por lo menos está tan bueno de haber sido Dúrcalo o algo. Dios mío, este parece más tranquilo que o de antes de antes. Mira, chaval, que ven un chaval vestido de salesianos. Debe ser... Eu estou acojonado ainda! É um cenário, não, Un tsunami, sí que eu. ¡Electricidad! ¡Electricidad! ¡Epilepsia! Debemos estar en Pai Morto, que veña un jabalí saudillo. Ai, Dios. Manolo, date a volta Dime. meu pai. Dime para debaixo do palco, coi. ¡Escucha una cosa! Concha, ¡Bien! oh, Dios. Concha, vente a ver si apañamos nos algo también. Estamos poniendo corruco, Concha, mamaña do céu esto, cuidado. Dios mío, le vamos Mira, vamos a bailar, Manolo, vamos a bailar. Así. Vamos a ver. ¡Eh! ¿Pero qué haces así? ¿Qué haces bailando? Manolo. ¿Qué haces bailando así? Que eso no se baila así, nen. Oíste, no te enteras de nada, Purila. Esto se baila así. Perdón. Me vuelvo yo. ¡Ya está así! Manolo, dice ¡Es el rock and roll, bueno! que... Dice que se baila así, Manolo, dai así. Bailas así. Así eu non teño práctica, Concha. Así vai mi vida torticolítico, Concha. Ay, Dios mío. Oíste? ¡No me grites, señora, que no están gritando él! Escoita, ti non verías por aí a nosa nena, non? A nosa filla. ¡Vamos a ver! Está hablando esta pava de un subidón que no puedo más. ¿Qué te pasa? El heavy metal no es violencia, neno. Ahí, menos mal que non ves estando diante de todo. Es que, y a ver si ponemos unas vallitas un poquito más bajitas, ¿me entiendes? Que no veo nada aquí. Ay, Dios mío. ¡Vamos a ir! Coñece a nosa Vamos filla, a ver. me coñece. Exactamente. Será que non é normal. Porque aquí, Concha, Mira,
Concha! Viviste a nosa filla. Concha! Que, Manolo? Como vai virar a nosa filla, ainda que van todos iguales, non se conocen entre eles? Non se conocen entre eles, que Mira. uns veñen de Alemanias, outros veñen de Pirús, outros veñen de Chiquili... Espera. Si Chorbita es así una chinorrita... Parece que é un home ou unha muller. Ten barba, parece unha nena. Dígame. Su chinorrita es una chavalita así, de su tamaño más o... ¡Callamos un poquito ahí detrás, neni! Que no puedo hablar aquí, colega. ¡Bajadle el volumen! ¡Cállate tú, cerecella! Su chinorra, su chorrita es una así con las bufas tochas, rubias. Sí, pareces a mí. ¿Ves, Manolo, que se parece a mí? ¿Sabes de que se parece a mí? Parece. Esa, ¿ves? ¿Viste? No me lo puedo creer, neni. ¿Qué pasa? Que yo estoy liado con su Han, o sea, con su hija, es mi Han. Tu chinorrita es mi Han. ¿Qué ja? Vamos Son a ver. hermosos. Bueno, mozos no, me la peto y eso, pero follamigos nada más. ¿Qué decir? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Cuéntate, vaya. Fuya, a mí va, ¡Hasta el mundo! No! ¿Qué pasa? Que é meu xenro, tranquilo. No. Cuidadito. Dios, Concha, no aguanto. Espera un momento, ¿oíste, Puri? ¿Qué decís? Que yo fui a Manolo Planas, te crujo, ¿entiendes? a mí me espabilado. vale. Mira. Vamos, cando medres. ¿Cómo de qué? Cala a boca. A ver, A ver, me está tapando. Escóitame, ¿tú sabes dónde está ahora nosa filla? Guau, chaval, antes, neno, se puso a beber, se puso toda bodega y está potando allí en la zona de acampada. ¿En dónde? Le metí los dedos, neno, y todo. ¿En dónde? ¿Pero qué haces, neno? ¿Dónde le metiste los ¡En la boca, está mirado! Choca aí. En la boca, en la boca. A boca vou te meter o dedo, non por isso. Vou te dizer unha cousa, o dedo vou te meter. ¿Una qué? O dedo vou te meter a ti. Entonces no se mete el dedito, campeón. Vou te levar a feira, padrón. ¡Que pare, que va! Ay, Dios mío. Mira una cousinha. É que me estou poniendo moi nerviosa porque se Vai, me só di pa' baixo. que a miña filha está vomitando, eu estou aquí e con nervios parece que me estou mijando por mí, Dios mío. Pero no te preocupes, neno. Que antes me he yo aquí en este rollo. Me aquí, no hay fallo. ¿Cómo va a empezar aquí? Me ahí, como cuando va a hacer las analíticas de la cistitis, neno. Me ahí. ¡Manolo! ¡Manolo! Dar un buajaria. Concha. Dar un farucho de risa, Concha. ¡Borrado perdido, Manolo! ¡Vámonos de aquí, que está masco! Dame un poco de ¿Qué silencio. pasa? ¿Qué son? ¡Ay, mi madrina vulgar! Que son pifados, neno. ¿Dónde va? Idiota, quente, totalmente quente, Dios mío. Quente esta cerveza. Quente, Mi buena, espabilado. Foi un ¡Mira, aborto. Manolo! ¿Qué aborto? Dios mío, que me parece que me está dando... ¡Manolo! ¡Vámonos de aquí, que a mí esta gente está me consumiendo! ¡Me consumen, Manolo! Señorita, que aquí consumimos todos, ¿oíste? ¡Ay, Dios! ¡Mira yo! Hay que salir por el escenario. ¡Vamos! Hay que salir por el escenario. Ven aquí. Cantante. Ahí va, majorra. Mira que se está poniendo esa majorra. ¡Ah, va a ayudar! ¡Tiene un micro do CDC! Así Un dice. micro. Vamos a aprender. Así dice, atentos. Así dice, vamos. Así dice. Ya venid a tocar música ahora. ¡Vamos, Concha! Espera, por Vamos, favor. Concha. Espera. Fuches tú, follar. Este verán, un pobo de Zamora saltou a todos os titulares. Queremos ser galegos xa! Os de Porto de Seabra queren deixar Castela para vir con nós.
por las costumbres, por la lengua, porque aquí siempre se ha hablado gallego. El Land Rover vai tomar cartas no asunto. Quero ser galega que non zamorana. Esta noite, os zamoranos virán ao plató e vai ser mar. Bueno, acabádelo de ver. Seguimos en directo, faltan 3 minutos para as 11 da noite. Pois sí, hai unhos zamoranos que queren ser galegos. Non sei se colleremos todos aquí, pero sí, hai un pobo de Zamora que quere ser galego. Vamos a ver, saleu na prensa estes días, Porto se chama o pobo de Zamora que quere ser galego. Sí, sacaron as furnas á rúa, pero non para votar para ser independientes ou non, para ver se queren ser galegos ou non. É un pobo de casi 200 habitantes, Zamora, tan pretiño de aquí, tan pretiño de Galicia, a unha hora e pico de Viana do Bolo, pero bueno, son zamoranos, pero queren ser galegos, querense sacar de Zamora, querense sacar deso, aí está. Xa digo, xa hai tempo que tiñamos que ser de Galicia, aquí non miran por nós, mexan por nós e dicimos que chove, máis ou menos quere dicir eso, e, bueno, queren ser galegos, eles queren ser galegos, vámonos situar no mapa, para que vexades onde está, repito, provincia de Zamora, pero moi pretiño, aí está, moi pretiño de Galicia, como vos digo, a unha hora e media de Viana do Bolo. E chámase Porto, son 180 habitantes e queren ser galegos, meus pobres. E están aquí en riguroso directo, 2 minutos para as 11 da noite, que entren ese pueblo de Porto de Zamora. ¿Cómo estamos? Aquí estamos. Benvidos zamoranos. Un aplauso para os zamoranos, por favor. Bueno, que tal? Vide por aquí. Quen é o representante de... Eu mesmo. Porto, non, o pobo chamase Porto. Porto, así como sona. Porto. E sodes de Zamora. Somos de Zamora. Da provincia. De momento. Da provincia de Zamora. momento. Sí, Vale. venga. Por que, a primeira pregunta é clara, non? Sí. Por que queredes irvos de Zamora e ser galegos? Pois porque nós fomos sempre galegos. En Zamora, en Castela, tratanos moi mal. Non nos fai carretera. A estrada é do ano da pera. Non temos estrada para poder ir ao pueblo. Parece un camiño de ferradura. Por non de ser de cabras. Entonces, cabreártemos e decir, nos arrancamos. Nos arrancamos e listo. E vámonos fora. Ben. O sea, que todos saliría desde Zamora e seríades galegos. Hombre, bueno, galegos fomos sempre, Se é posible, Galegos somos, pero non somos reconocidos. Somos galegos de muitas cousas, de sentimientos, de costumbres, pero... Vale. Pero vos sentidemos galegos... DNI somos zamoranos. Pero sodes zamoranos. Sí, para eso sí. Para asuntos administrativos, sí. Vale. Para pagar, Dadevos conta dunha cousiña tamén que vos vou dicir, Sí. Se vos metedes gallegos, vade ser de Orense, É dicir, home, é o que vos queda máis cerca. Sí, É o que vos... Pero vamos a ver, Roberto. Robert, xa sei que molaba máis ser de Lugo, sí, pero, oye... Daxa marisco, caralho, daxa marisco. Eu quero ser do Grove. Home, queredes playa, aí encima. O sea, queredes salir de Zamora e ir á playa. Home, non, xa. De monte xa estamos. Bueno, o que pasa é que non se... A ver, eu encantado de que sexades galegos, encantado da vida, pero claro, galego tampouco pode ser calquera,
É dicir, hai que pasar unhas pruebas, non te vayas pensar tú que podes ser galego así, que tú naces aquí e xa és galego, non. Faltaría máis. Hai que pasar unha prueba. Por exemplo, a retranca galega, o que se chama humor galego, non? Sí. A retranca. Hai que dominar a retranca galega. Hai que dominala, bueno. Vale. A ver, Kiko... O chiste galego, que é distinto. Yo soy muy difícil, carallo. É difícil? Di, pregunto. Ahora, parece asturiano. Dalí veño, Se vos queredes marchar para Asturias, No, Zamorano, Cuelcón. Zamorano, Cuelcón, nos para tratan ben en Asturias. Asturias, a non ser de mellor nos traten. Eu vou vos contar un chiste que ten moitísima retranca galega, pero moitísima, de feito é do Gran Castelao. Non, amigo. Entonces, se vos rides e vos fai gracia, é que estades preparados para ser galego. Se non entendedes, non estades preparados, vale? Atendede, porque é un chiste que leva moita retranca, que lle carga moita retranca no mundo, vale? Toque xo contei máis veces, pero para vos o me diré a primeira vez que os coitades. E non vos riades Eu a mellor escutei non vos riades por compromiso, Temos que salir a risa de dentro, vale? Ben, a ver, A risa galega. primeira prova para ser galegos. Chiste de Castelao. Eran dúas mulleres e dille unha a outra: Antonia, o outro día saludei ao teu home e non me veo. E dille a outra: sí, xa mo dixo el. Oh, no! Xa te la cambio. Xa mo dixo el. Bueno, Sí, hombre, claro. foi entrando por aí. Bueno. Falando de humor, tamén entenderedes unha pregunta para ser galegos tamén. Cal foi o mellor dúo cómico da historia deste país? Hombre, os torechos. Aí vas ver, Claro. É unha pregunta fácil, sempre o mellor... Fácil para os galegos, Bueno, como nós. o mellor dúo de cómicos, os tonechos, o mellor cómico solista Abel Caballero. Eso foi sempre, eso está garantizado. Bueno, eu na casa de se non comida. Bien, e ahora outra prova, vamos a ver, isto xa é casi definitivo para o carné de galegos, aí tedes. Sí, e isto? Conocedes esta prenda? Sí, esta A ver, para ir a botar pon de así, las galeñas. No, pon. Viste? Non sabes nin como... Son os pijamas do hospital. Os pijamas do hospital son os que van así. Eso vai aí por detrás. Polle aí. Se non sabes tú, pola, hombre. No é. Tú a ver como pues. Serás zamorano. Eso vai ao revés. Un poquillo, carallo. Son batas, no, aparentemente son... En Zamora existe este producto? Sí. Un pouco máis abundante, o que nos quitan na carretera, poino nas fotos. Mira pali. Pero a pregunta, silencio no plató. A pregunta é a seguinte. Se queres ser galego de verdad, tes que saber como se lle chama por aquí a estas batas. Chámaselle as batas de... Ten o nome dun programa, as batas de... Bueno, pues ahora sí que nos pillache. Aí non A veces caemos. non nos vas a deixar entrar por non saber o nome dunha bata. ¡Ay! Batas de... De cola. No, esto non son de cola, coño, va a ser de cola. Si esto nin cola, nin nada. Dun programa de televisión. Chámanse batas de... Tú virá a ver. Batas de... Dun programa de televisión de Galicia. Dicid batas de Luar. ¡Sí! Perfecto. Estamos preparados. Batas de Luar, batas de Galicia. Noticias, pode ser perfectamente. Vale. Falando un pouco de todo. O himno, se va de ser galego, non? Va de ser... E unha pregunta que teño para vos. Os 180 veciños están de acordo en marchar de Zamora? Eu creo que 180 non, a mellor máis. Porque, espera. En Porto hai 180 ou 182 habitantes empadronados. Personas, podemos chamar. Personas, sí, personas. Pero é que no verán, no mes de agosto somos 1000 e pico. Que dices? Sí. Eu, por exemplo, que resido en Madrid, teño vivienda aí. Mira, vale, tú carallo que tú non vives ali. Non vivo. Eu agora xa me dedico a huerta e xa vivo ali. Es como os de Cortegada de Baño, escapan do pueblo. No. Eu tuve que escapar do pueblo. Como mellor ahora terei que escapar de Castela. Pero a xente toda opina de marchar. Sí. O 200%. O 200%. Son cifras aproximadas. Aproximadamente. Vale. Ben,
A última proba para ver se podedes ser galegos ou non. Xuntadevos aí os 5. E quero que, máis ou menos, polo menos un cachiño, vale, que entonedes o himno. Eu canto moi mal, Cantar un cachiño de nada, home, para ser galego, cantar un cachiño de nada do himno galego, non? Eso máis ou menos sí que o conocedes, non? Un nada, un cachiño pequeno do himno galego e aí dou vos eu o carné de galego xa. Vale? Veña. Preparado? Sí. Apagó el candil, María Chuchu. Apagó el candil, Vale, bien. Oye, ahora en serio, a que liastes con todo esto. Sábese de quen foi exactamente a idea esta de querer ser galego? Sería dunha persona... Bueno, a idea ven rondando vallanos, pero gano houve... Fuche tú, fuche tú. Non, eu non fui. A plataforma 102, que leva o número da carretera ou estrada, como lle queramos chamar, é o número 102. Entón, se nos vamos a facer unha plataforma, que están aquí, e aquí, eu son, e aquí tamén está, eu estou de apoio, vale? E se nos vamos a facer unha plataforma con o nome da carretera, e a plataforma está, digamos, legalizada a todos os órdenes, entonces dixeron, pues vamos a facer unha encuesta que estaría a favor de saírse de Castela, pero sin decir vamos a pasar a Galicia, senón saírse de Castela. Logo, por proximidade, por cultura, por todo, teríamos que vernos a Andalucía. Ahora mismo non che entendí nada do que dixeche, pero quer decir, está perfecto, perfecto, reivindicado, perfecto. No, pero vamos a ver. Bueno, Robert, que eu sei que tú eres un pouco corto de entendederas. Só non entende lo que queres. Antes de botarvos de aquí, quero dar as gracias a xente que trouxo este barco, esta carroza, que son os carnavais de Parada de Amoeiro. Que teñen ali un entroido magnífico, que é po que fixeron, non, po que fixestes esta caravana foi po entroido, entón van por ali todos na carroza do entroido sin beber alcohol, ningún, verdad? ¿Verdad? Todo cantando. Oye, moitísimas gracias polo barco para traer a estes refuxiados de Zamora, por favor. Moitísimas gracias. ¡Viva Porto! ¡Viva Porto! ¡Viva Galicia! Próximamente Land Rover vai facer historia cun programa de portas aberta. Calquera poderá vir ao programa. Sí, calquera. Porque os primeiros que cheguen ao plató terán a entrada asegurada. Sen listas de espera, sen anotarse. Ven a Land Rover e pasa para dentro. Próximamente no plató 1000 de Teo, preto de Santiago, agardamos-te cos brazos abertos. Máis información nas redes de Land Rover. Que tatura mano arriba porque tú te ves bien. Tatura mamacita, te fuiste de nivel. Mira cómo brilla tu piel. Sí, xa está. No. É que... Sabe que xa descontei a propina e redondei para arriba, porque mellor que sobre que falte, verdad? Nada, a gozar da praia, Suerte, Tambor, un mejillón. Carallo. Baliñas, ¿qué pasa, Paco? Don Francisco, ¿cómo está? Se caen os paxaros, Bueno, páxaros, como din na gallega. Ai, no, paxaros. Se caen os paxaros, Baliñas. Sí. Vai calor, Calor, saberás tú que é o calor. Calor fai cando estuve eu en Arabia Saharaui. Estuve en Arabia del Sur, aí sí que facía calor. Veo un alapajoe daqueles, díxeme, un dos que viven ali. Alapajoe, sí. Un biduíno. Díxeme o biduíno, Paco, oxe peja, Un biduíno, Un biduíno, díxeme, botou crema, de 15, pero botou crema. Imagínate como pejaba o sol. Sí. Eso é calor. Eso non é calor nin a nada.
Bueno. Un biduíno. No, vino non temos, pero unha cañita podo che poñer, se queres. No, voume bañar, Pois aquí está quente en Portosín, está a 14 grados, hoxe está o jaquete. Voume bañar. Parece que está fría cando te metes, pero despois, unha vez que te metes, xa comprobas que, efectivamente, que está fría congelada. Está fetén. Bueno, senón pomo, veña, cunha tomolla, veña. Unha cañita, sí. Como unha cañita, sí, que ahora, total a hora, está subindo a marea. Está baixando, Paco. No, saberás tú se está subindo ou baixando. A marea sube e baixa 3 e 4 veces cada día. Por Júpiter. Dixo outro día Jorge, mira, iso vai todo por Júpiter, a marea sube e baixa, eso nadie lo detiene. Que pasa? Cos madrileños aparcan o coche no muelle na rampa e cómellelo a marea. Pero bueno, xa non é problema meu. Bueno. Baliñas, tú és consciente do paraíso que temos aquí? Sí. Tú daste cuenta do paraíso que temos aquí? Eu doume cuenta que aquí temos realmente un paraíso. Pero é que non te das conta do paraíso que temos aquí, é que non te queres dar cuenta. É que realmente temos moita sorte de estar aquí. Pero é que non queres ver, é que o ve todo o mundo menos tú. É que non o ves, tú ves o paraíso que temos aquí. Sí. Este ano estáse traballando moi ben, hai moito turista. Bueno, turista hai en Barcelona, aquí hai veraneante. Veraneante. Está todo bien, ¿no? Aí lle deixo, Sí. Bueno, madrileño, veraneante. Aquí os que somos de aquí, eu son de aquí, por exemplo, eu nací aquí, eu esto mameino desde pequeno, entendes? Ali esta playa era preciosa, cando era eu novo, a auga chegaba hasta aquí, a auga antes, A auga chegaba para ahora con o cambio climático, ca mierda esta. Con quen falas, Paco? Con quen falas? Con Galicia, Baliñas, con Galicia, estou falando. O que? Temos que ser conscientes do paraíso que temos aquí. Que pasa? Que claro, por exemplo, abusamos. Por exemplo, Massimino tiña aquí o Leira Parking. Tiña un terreo ali, un prado, e aparcaba os coches madrileños por 4 euros. Un día veo a playa Montoro, tracatrá, 200.000 euros lle clavou. E depois montou aí as pedaletas, montou aí o negocio das pedaletas, pero roubaron os gijoneses. Sí. O gijonés é moi amigo de... Non é como o Pallo, o gijonés. Que che vai dicir eu? Pero claro, aquí que pasa? Estamos acabando con la gallina de los huevos de oro. Buenos días, jefe. Sí. No, jefe non son todavía. Vale, figura. ¿Alguna mesiña libre para comer? Ah, sí. Les gusta esta aquí a la sombriña. ¿Ves lo que te decía, Cari? Son madrileños, non son tontos. Fala normal. Bien. Hola. ¿Ves lo que te decía, Cari? No tienen nada, pero se conforman con muy poco esta gente, ¿no? ¿Sabes? Tienen como su idioma, su cosa, y ellos están encantados. Tenemos muchísimo que aprender de ellos, de verdad te lo digo, ¿eh? Sí. Qué bonito es Galicia. No tienen nada y te lo dan todo, no te jode. Claro. Conozco perfectamente esta raza, conozco eu perfectamente. Isto xa se ven de lonxe. Eu conozco os distingos moi ben. Estes son vascos, por exemplo, xa se ve. Son vascos, aí estes. Somos madrileños, de Madrid. Bueno, son vascos, como lles gusta que os chamen a eles, de las vascongadas, que lles gusta. Póstaller moito que lle chamen de las vascongadas. No, me encanta. Eu aquí. Eu aquí acordo eu usted veranear aquí. Veranear así, aquí toda la vida, usted. No, que va, sí. Mi mujer de San Sebastián de los Reyes y yo de Alcorcón. Entonces, de Alcorcón. Que llevamos, o sea, que te lo digo, ¿verdad? Que usted bastante ajota, ¿eh? Porque mi madre era mancheca y, bueno, nací a las 3. A las 3. Y, claro. Pero ahora si tuviera que pedir una quisquilla... Podría, ¿me traes una quisquilla, por ejemplo?
Hay mucho que aprender de esta gente, Jari, te lo digo de verdad. ¿Para qué decir? Son madrileños, pero de familia do País Vasco. No, nosotros somos madrileños de toda la vida, claro. De Madrid. Vale. No te lo dije, esta gente de la periférica son que como que se sienten de tu familia ya muy rápido, ¿no? Es que es una fantasía. La cabeza, parece la mosca, cal gafas que lle meteron aí. Bueno, las gafas. Nada, bienvenidos. Xa os digo, estamos aquí con madrileños, estamos... O pasa que estamos acabando con la gallina de los huevos de oro. Estamos muxindo a vaca e a vaca se amuxe moito para de dar leche. Aténdelle aí, Baliñas. Sí, vou. Veña. A ver que quere. Nos gusta muchísimo Vaiche Galicia. pedir el, oiche. Vaiche pedir el, porque ela non ten micro. O sea, vaiche pedir el. Claro. Yo digo, é un matemático. Aténdelle, Galicia. Qué bueno, me gustáis muchísimo cómo habláis los gallegos, cómo cantáis al hablar. Sí. Es que veñen por aquí porque les gusta el folclore, ¿no? Bueno, yo la dije, oye, vamos a Galicia porque ellos tienen su pescado, su folclore, ¿sabes? Su historia. Y además que salir a Bali, ir a Bali nos salía por un pijo. O único Bali que coñecemos aquí é o Baliñas, que son eu. Pues Bali. Bali de Baliñas. Quere que lle poño a estas veciñas mentres decidan o que queren tomar? Oye, qué va, tírate una cañita ahí, qué bueno. Sí, temos Eso, todo, pero- ¿eh? ¿Sí? Sí, queres que lle canta a carta? Que te apetece pescado, ¿no? Sí. De primeiro temos pementos, bradas zamburiñas, de todo. Pescado robaliza, maragota ou pinto, o que queira. Vai pensando e xa lle pollo as Peixe cañas. non cho comen, Baliña. Esta xente peixe, falar ya esta xente de entendido peixe nada, pero- é como falar ya a Reina Sofía de IRPF. Esta xente non entei. Perdona. Sabes, disculpa. Disculpa. Larga esta xente peixe, por favor. Que dixo eu, estamos, a hostelería está maltratando, estamos muxindo a vaca das jaliñas dos ovos. Estamos chupando da jaliña da cabra, estamos chupando da cabra de los huevos de oro. Estamos chupando... Disculpa, la merluza de pincho. Do pincho, sí. Saberán eles se é do pincho, se non é do pincho. Que Non sei como darlle requesón a Carmen Lomana. Que saben o que é. Non saben, hombre. Poñemos algo por aquí para comer, teño mexilón moi bo, Vale, tráeme mexillón, pero a mí non me fagas como a eles. A mí tráeme mexillón daqui. Sempre O igual. daqui. Sempre igual, Paco, o mexilón é de aquí. No, a mí non, eu non sou madrileño. A mí tráeme o mexillón daqui. O mexilón é Non de o aquí. marroquí, o daqui. No, o mexilón é de aquí, non é marroquí. Ah, sí, a mí tráeme o daqui. O mexillón daqui. Vale, Paco, sí. Non da Arzúa, daqui. Mexillón daqui. Vale, mexilón de aquí, sí. Veña. Disculpa. Sí. ¿El mejillón es de aquí? Hay que decirlo. De aquí a aquí non é, é dali, de fresquiño da ría. Pero yo te lo digo porque yo de mejillón sé bastante, que no me chupo el dedo. Sí, xa ves, o sea... No lo he entendido. Porque ellos aquí tienen este humor, tienen la retranca, que la entiendan ellos solo, ¿no? La retranca. Estamos abusando, estamos chupando da vaca da madre da jaliña dos ovos de oro, eh? Estamos, por exemplo, Baliñas, eu a esto que me puñeche aquí, eu a esto non lle chamo berberecho. Porque a mí non me engañes que eu son daqui que é un mameino esto. Esto que me puñeche aí, eu a eso, eu non lle chamo berberecho. Claro, non lle chamas berbereche porque son navallas, Paco. Por eso mismo non lle chamo berberecho, porque son navallas, claro. Muy bueno. Qué buena pinta tiene, ¿verdad, Jari? Qué bueno. Sí. Qué bonita. Pero disculpa, ¿esto es navaja o es longueirón? Longueirón. É navalla de aquí. Navalla. Quere tamén unhas amixiñas? Las almejas no, compadre, que ya hemos ido a cogerlas nosotros y ya hemos ido ahí, nos hemos puesto, la dije, vamos a coger almejas. No, non pode coller ameixa que está prohibido, moi completamente prohibido de todo, Pero deixou os madrileños coller 4 meixas da playa, hombre, que mal che fai. Casi Para 4 meixas que collen ali para comer, son De para verdad. comer, nada máis. Oye. Estamos chupando de la gallina de la vaca que ríe. Estamos matando a vaca que pon os ovos, estamos la matando. Bueno, Estamos la matando. estupendo. Que te decía, que te comentaba, te estaba diciendo, te comentaba,
vamos, que si hay algún problema, basculo el coche, lo tiro otra vez, que nosotros no queremos problemas. A nosotros nos traes una calderada y ya nos llega. Pero que enchego o coche de ameixas ou que? Bueno, el coche de mi cuñado metió 4 bolsas y, bueno, 4 sajitos. Sajos. Fardos. Fardos no. Qué fuertes. Pero tens que ter cuidado aquí, que aquí o que engancha non é a fariña, é o licor café. Eso non te desengancha na vida. Sí, sí, Sí. No, nos tiramos las almejas, no. Que nosotros no queremos problemas. Aquí vosotros en el tercer mundo sois como, ¿sabes? Distintos. No tenga problema, la almeja se puede quedar, no se preocupe. Te acaba de llamar almeja, que es un apodo cariñoso aquí en Galicia. Porque ten que falar a súa señora na casa ten que falar todo. Ahí habla muchísimo. Bueno, voume dar un baño ahora que xa empezou a subir un pouco a marea, voume dar un baño ali. Vai salir unha ensaladilla, Paco? Lo deixa salir. A ensaladilla é daqui. Sí, é daqui. Con todo non la quiero. Vou dar un baño. Venga. Bueno. Paco, que mi Paco. Hombre, xefa, que tal? Que tal? É a miña xefa, pero a ver, non é a xefa da miña señora. É a xefa a do traballo. Traballo na Citroën, conoce? E esta é a miña xefa. Que tal, xefa? Logo usted por Contame aquí? como vai o verán, ben? Bueno, ben, un pouco de aquí, un pouco de aquí, un pouco de lá. Unha dieta equilibrada, comer e beber, comer e beber. Fenomenal, pois mira, eu estou por aquí porque estiven mirando os horarios, os turnos de vacacións dos traballadores. Eu quería confirmar contigo, ti colleras a primeira quincena de xullo. Collín a primeira quincena de julio, sí. Ajá. Non é por atosigar, de verdad que non pretendo atosigar, pero é que estamos a mediados de setembro, Paco, e non volveches traballar. Así non me daban pasado as vacacións a mí, que iba eu a mí a vacacións. Aparte xa me extrañou que empezaran os colegios os cativos a mediados de julio, pero dixei eu que sei agora con Pedro Sánchez, como cambie tanto de ministro, eu que sei, diría. Efectivamente, pero eu insisto, non quero tampouco agobiar. No, nada. Pero é que hai mes e medio que tiñas que estar reincorporado, Paco. É que ten usted toda a razón. É que claro que teño que razón, porque isto non se fai así. Nunca volvo a coller tanto para a semana, po ano que ven, vou coller unha semanita nada máis. Non se preocupe. Volve o máis grande artista do noso país para ofrecer a súa arte ao público. Amor en mi corazón. Amor. Chama ao 981 94 20 48 e pide a túa canción dedicada para quen ti queiras. Nunca te olvides que Cristina encía, ojete y pezón del mismo color son. Amigos, familia, xefes, dilles o que sentes con Carlos Roma. Oxe, poderedes chamar en directo a Radio Roma, a Carlos Roma, podemos dedicar unha canción, vale? Podedes chamar hoxe. Seguimos en directo, 11:25 minutos da noite. É unha grandísima honra que veña hoxe a pintar a mona a Land Rover Tamar Novas. Da gusto. Sí. Esto digo cheo, e non me vas creer. É mellor isto que ir ao Gran Sol. Totalmente. Se cho digo ahora mismo. Estou de acordo. Que tal, como estás? Moi ben. Primeira vez que ves a Land Rover, non sei como tardamos tanto. Eu tampouco sei. Non sei, cousas que pasan. Eu digo cho antes, e dixen cho antes en privado, e digo cho ahora, estou moi contento. O ano pasado abría a tempada Luis Tosar, que é un grandísimo actor, unha estrella mundial, e estivemos moi felices con el, e hoxe que abra esta temporada, chaval, bueno, novo,
ainda es novo, me fai moita ilusión que estés aquí, porque hai moita xente que che quere ben, estás triunfando, arrasou Fariña. Como foi eso de Fariña? Bueno, unha sorpresa para todos, a verdad, pero moi Como contento. esperabades Claro, esa- no, bendita sexa. esa loucura. Eu creo que ningún. Bueno, cando estamos Imagínate- facendo, sí que estábamos pensando que facíamos algo un pouco especial, pero esa acollida do público e... O que se enganchou a xente a Fariña cando fa unha serie do Licor Café, eso peta completamente. Peta. Sí. Licor Café non conoces. Oh, el Licor Café, claro que Licor Café, coñezo, sí. claro. Mira, tú eres, Tamar, eres activo en redes, en Instagram, ¿no? Soy activo Instagram. e pasivo tamén. O que non coñeza Instagram, que pode haber xente que non conozca Instagram, é unha rede social que tes aí no móvil ou no ordenador, onde vas poñendo sobre todo fotos, non? É unha Sí. rede no que a xente vai poñendo fotos, moito postureo, hai moito cachondeo. Vouche enseñar algunha das túas fotos que aparecen no Sí, de Instagram. postureo, ¿no? Por exemplo, esta primeira, bueno, esta... Aí está. O efecto é posterior, eu non puxen ese efecto. Típica tarde, verdad, que ves de erva seca. ¿Sí o no? Muy bastante. Ti coñeces o concepto erva seca, sí. O Porque concepto tú era- onde eres exactamente? Eu son daqui, eu son de Santiago. Pero tes a familia por Arzúa, Bueno, por Melide. a miña familia é de cerca de Arzúa, de Figueiroa, cerca da Castañeda, de onde era, en paz descanse, Ana Quiro. Ah, sí, claro. Moi cerca, sí. sí. Ana Quiro era Ese prima, taller é a tua familia era por prima parte de meu avó, por Vale. parte do meu pai. Por parte de teu pai. Sí. A miña nai é vasca, pero meus avós son de Melide. Vale. Pues claro, teu pai conocenos aí cerquiña, estaba en No unha... San Roque. En Melide. Sí, señor. Que festaza, sempre Panorama, París de Noia, aí a tope. Sempre, os mellores orquestas. Entón, isto podía ser que viñeras de erva seca ou de sacar os tercos, ese concepto, conócelo. Sacar os tercos. Bueno, non estou moi familiarizado. O esterco conócelo, non? Sí, o esterco sí, coñeces. Todo o contrario ao licor café, eso sí que non me engancha nada. Isto é un intento de facer algún día un anuncio de champú. Isto onde? Isto en Marrocos, en Marrakech. Sí, conozco parecíamos por aquí. Sí. Bueno, pois está ben, está bonita, non? Está bonita. Sí, bueno, gracias. Que na fixo a foto? Pois fixo Unha persona, vale. Unha persona. Va, sí. perfecto. Non pasa nada. Eu non a fixen, vamos. Bueno, no, sí, xa, con que ibas a estar aguantando o móvil. É verdad. O palo selfie no. Sería moito palo selfie de nuestro señor. Sería demasiado. Vamos ver a seguinte foto, que puñache tamén no teu Instagram. Bueno, hombre. Bueno, gusta vos esa temática porque está moi antiga. Este é un camerino. Este camerino... Ah, mira, ahora recordo. Iso era un Non sabía. camerino? Este é o camerino que utilizou Nicole Kidman para Los Otros, en Madrid. En serio. Dixéronme que o camerino no que estaba eu era o camerino no que se bañaba Sí. Nicole Kidman. Eu decín Pero facer está esa confirmado foto. que la bañabas, Está totalmente confirmado. Hai vídeos. E tú metichete aí a requesón, claro, aí a... Sí, pues está bonito. Parece que acabar de chegar do San Roque, tamén de... Tamén de festa, de ai mamá, llévame pronto, sácame de licor café. Sí, bueno. Ben, vamos a ver xa a última foto túa de Instagram. Vestido, ¿no? Sí, eu creo que a seguinte... e esa? Ese é Franklin. Quen é o can? Franklin. É o perro? No. O can? Franklin, vale. O can. Sí. É teu? Non é meu. Coido, eu son, a min encantan os cans, pero non teño. Entón, de vez en cando os meus colegas me deixan o seu can para cuidar deles e imitalos. E facer o tonto aí, porque eso tamén é Marruecos, non, é Madrid. Non, isto é Madrid, isto é Malasaña, seguramente. Ben, como tú, ven comigo, como tú eres aficionado ao Instagram, vouche propoñer un xogo co público de plató, xogando co Instagram cas fotos do público de plató. Pero como é unha competición, e hoxe está, para mí, a mellor competidora que existe en Galicia, que tola perdida por competir, vas competir contra ela, contra Sabela Arán. Sentada por aí os dos. Que tal? Como estás? Moi ben. Oxe, vamos todos, verdad? Hasta o público, todos floreados, coloridos, verdad? Que te parece? Ten que ser así, que siga, Ten que que ser. siga. o verán. Alegría. Vale, en que consiste o concurso? É moi fácil.
vai aparecer aí unha persoa do público. Unha persoa do público que ve hoxe de Pública Land Rover. E vai aparecer detrás unha foto que pode ser do seu Instagram. Pode ser. Pode ser dele esa foto ou non. Vale. Vos tedes que saber se esa foto é del ou dela ou non. Eu xa Vale? sudo, Sí ou non. Sí, vale. Podemos lle preguntar, buscar pistas, todo eso, vale? Vale. Preparados, veña. Vamos alá, imos co primeira concursante. Adiante. Hola, que tal? Espera un momento que isto pasa ya calquera, porque a mí tamén pasaba a veces tamén, vese e non... A veces es verdad que se queda un pantalón así, que parece que vas a las ameixas. Sí. ¿Qué tal? ¿Cómo te llamas? Adrián. Adrián, bonita Hola, camisa, Adrián. ¿De dónde ves? De Arteixo. De Arteixo. ¿Qué fas? Carniceiro. Fas carnicería. Soy carnicero. FP, carnicería. No. Ah, que traballo de carnicero. Que traballas de carnicero. Qué bonito, qué bonito. Pero nesto pode mentir ou é todo No, verdad? esto es verdad, no. Esto sí, que está... es verdad. Nos cando lle preguntemos, el ten que decir a verdade. Vale. Vale, vamos a ver unha foto e tedesme que dicir se esa foto é del, do seu Instagram, Vale, ou non. sí ou non. Vale, vemos a foto. Silencio en platón. A ver. Non vexo. Ay, Ali, Dios. Ali. Ay, Dios. Tamar, mira, cariño, Tamar, ven. eu non me acercaría moito a ver a foto, Estaba vendo a ver se tiña pelos nas pernas. Vamos a ver, tú eres Vamos a ver, tú eres sí. da Azúa. ¿Dónde no, dixeches? de Boimorto. De Boimorto. Vivo en Arteixo, pero soy de Boimorto. Mira. Tú eres de Boimorto. De Boimorto. Pois eu digo que non é del porque es un de Boimorto non fai. No, esa foto non. Eu solo unha puntualización, unha cousa pequena. Señor de Dios, ti como depilas a perna tendo a espalda como tes poblada, meu home? As normas da Porque a depilación... espalda non se lle ve. A espalda non se ve. Pero pa aí. Pero a espalda non se ve naide. Pero as pernas sí. Pois que venga a foto, Roberto. A ver, él como vai sempre en pantalóns cortos, vense as pernas. Entonces ten que depilar as Ti eres pernas. vegano, non? No? É invierno. Invierno. Vale. Adrián Mira. era, non? Sí. E unha pregunta. Eso que tes na cabeza, que parece unha toalla, non? Fixeche tú? No. O nudo? No, fixerencho. Vale. Saluda, di hola así cunha man. Hola. Ai, diestro, sí que eres ti. Por qué? Porque diestro coa maquinilla con Ah, chile. vale, me é teoría do carallo. Mira, O sea, ti que me traes as diestro. túas teorías. Eu non che vou No, no. explicar os meus razonamientos. Sí, a ver, Era o que me faltaba. a princesa Leonor non é que é zurda. Eso xo sei eu tamén. Tamar, que? Non sei. Eu digo que... Que opinas? Eu digo A mí que... despístame porque eso é bañera, non? Eso é unha bañeira. Sí, a baña non é un bidé, non. Ah, mira, tivo que mirar para... Eu creo que non é. Eu creo que... Non é. No, tampouco. Sí que é, eu me quedé así de ombriño. Sí que é, a que sí? Sí! Eu creo que non. Tamar? Eu digo que non, Tamar no. No. Claramente non. Tamar no. Eu creo que sí que está depilado, pero eu creo que non é ese. E ti dis que sí, Isabela? Eu creo que sí, no. Ai, Roberto, mira que sí que é. Sí, braciños, sí. Veña, Adrián, vamos a comprobar se esa foto do seu Instagram sí ou non. Comprobamos. Sí que é. Ai, aquí. Pero... Que tedes que dicir? A ver, que tedes que Pero vamos a dicir? ver, tú puñéchete así para facer a foto adrede ou é unha actividade que realizas tú cotidianamente? Puse madrede. Puñéchete adrede para facer a foto? Adrede. Con que intención? Poñela en Tinder? No. Bueno, podía ser. Podía ser. Podía ser. Non tes parella? No. Pa que? Non necesito. Moitas gracias, Adrián. Moñete, gracias. ¡Punto para Isabela! Eu, sinceramente, pensei que acertáramos nós, No, de verdad, Estades moi tranquilos, Estaba Tamar, que estás moi completamente convencido de que non era. tranquilo. Vale. Xa Imos vamos segundo dejando. concursante. A ver.
Ven aquí, ven aquí. Poñéndemelo de pé, por favor. Ti cando te chamaron para vir de público, non houve unha persona... Como te chamas, perdona? Alex. Alex. Non houve unha persona que che dixo vide vestidos de colores de verán. Este foi o máis veraniego que atopei. Así que imagínate o resto do Este vestiario. é o máis colorido que tes no armario. Sí, o pantalón. Moi bien. Sí. O sea, de onde eres? De Fene. De Fene. O Mario Vaquerizo, de Fene. Máis ou menos. Moi ben, benvido. É que lle dixemos ao público, vide con roupa de verán, floreada. Pero bueno, Ten unhas liñas. eres de Fene. Son de Fene. Moi ben. A que te dedicas? Pois son enxeñeiro naval. Que va, que va. Que che Que va, bueno. Bueno, va, mentiroso. Enxeñeiro naval e oceánico. Técnico naval. E Sí, que sí. fai un enxeñeiro naval? Pois, Enxeñeiro. entre outras cousas, diseñar barcos. Sí, sí. Pero barcos de que? De todo tipo. De todo un pouco. Todo tipo. Sí, pa... Que complicado, verdad? Perfecto. Que floten e Vale. chegar. Vamos a ver. Principalmente é moi importante nun barco que flote, verdad? Sí, senón serían submarinos, senón é... Efectivamente. Non, en plan. Roberto, que? Vamos ca foto, non? A ver. Atento. Veña, vai. Vale. Imos a ver si esta foto pertence ou non ao seu Instagram. Eu creo que é o de antes, o da foto, Non. Non será o de antes, o da foto. Ben. Ben, vamos buscar pistas. Como te chamabas? Perdona, que se me foi o nome. Alex. Alex. Alex, tes parella, estás casado, solteiro? Non, estou solteiro. Non tes parella, nin solteiro, nin tes nada. Nin nada. Nada. Mira, Nada. e ti vas a Castro de Baroña habitualmente, a praia? Non, porque non vivo tan cerca. Pero se non irías, Por que non? Ah, Por que non? E esa é unha pista. Tes Tinder. Tinder, non. Non te metas a eso, Teño Instagram e... Xa Mira te aviso, que- nin a Tinder nin a outro, non sei como se chama No, outro. no, Outro no. sí. Vale, Bueno, está difícil, vou facer un paseito un Qué segundito difícil, con vosso porque permiso. engaña. Alex, tranquilo. Non pasa nada. Tranquilo. Podes tocar, Non. Ah, bueno. Aunque a mí diga... Vou facer unha inspección fisionómica, vale? Fai. Vale tocar o cu. Vou levantar así a camisetita un momentito, sí? Home, pero... É que hai de buscar toda a pista. Eu xa teño un veredicto. Unha pregunta, Alex. Dime. Que tipo de bañador usas? Eu tipo bermuda. Bermuda? Sí. Pero ata a rodilla... Por aquí, máis ou menos. Vale. Se non sería xa pantalón longo, non? Eu xa sei a miña resposta, Vale, quero vai. escoitar. Bueno, depende do que digas ti para... No, ti di que vou Eu gañando. creo que No, non no, é di. el. Que non. Ti pensas que non. Non. Eu sabes que pasa? Que vexo o da foto, vexolle moi ancha a espalda. Eco, esa foi a historia. E este chaval terá moitas cousas, pero a espalda non chamou Dios por aí. Oye, a foto pode ter tempo, Pero non pasa nada. Que Pode ter tempo, Pasa nada. Non é de onte. Entón A eu ver, vou a José. dicir que non. E que pasa se dicimos todos que no? Coste que as pernas parecense, as pernas poden ser, Non sabes que ten a cadeira, sí que ten parecida, Que eu para isto sei. É un Eu pouco, desto é un sei. pouco ancho de cadeira, non? Moi ben. Eu digo que non. Tamar. Eu digo que non é. Tamar tamén di que Pero non. claro. Sabela. A Pero ver. Non subestimo, O sea, digo que non, pero... Sí, pero estás xogando, ti Todo me podes parece decir. bien. Bueno, mirade, para que vexades que son unha competidora legal, vou decir que sí, para darlle un pouco de vida, que vos parece? Despois non poñes excusas. Que marda Eu poño o que me dá Que gana. teoría te sacache tú eso da cabeza, eso. Ai, que pesado, Roberto, eu saco o que queiro da miña cabeza. vale, perfecto, E venga. agora digo que sí. Que sí. Sabela di que sí, Tamar e eu dicimos que non. Esa foto pertence ao seu Instagram. Pero agora que van a despixelar, que... Porque... Ahora darán a volta, digo eu. Vale. Oh, pero non lle dedes a volta a foto, Claro, claro.
Para comprobación non lle dedes a volta a foto. Prefiero que se ispa ele que se dé a volta a él. Xa sei que non. A ver como fan agora para comprobar isto. Imos a comprobar si é ele ou non. Comprobamos. Toma! Que me Ai, non. estás Toma, non. contando? Acertei. Pero como non me din cuenta se eu estuve con el moitas veces? Como non me din cuenta eu de... Como non me din cuenta Pero eu non conoce dese perfil, non o coñece. Moitísimas gracias. Aplauso para Adrián. Era por Javier. E agora que eu penso, acórdome desa foto. De ver a foto esa. Bueno, pero supoño que me daredes as gracias. Porque esa foto foi este verán, creo. Este foi un punto regalado, non digo nada. Sóname de ver as fotos. Vamos empatados, eh? Sí, todos un punto. Sí. Tamar un punto, Sabela un punto. ¿Sí ou non? Cantos quedan? Todos empatados. No, claro, queda un. Queda un. Estou sudando, Veña, a definitiva. Vamos. Seguinte, adentro. Eche, pero non dá. Que tal? A ti tamén te chamaron e che dixeron ven vestido de verán, de flores. Non te chamaron, non? Non, eu ganei un concurso de Twitter. Tú ganaste o concurso de Twitter? Efectivamente. Vale. Como te chamas? Ismael. Ismael, moi ben. Estás preparado para xogar, Ismael? Sí. Donde eres? De Cesantes, Redondela. De Cesantes, Redondela. E que fas? A que te dedicas? As ventas. As ventas. As ventas, ao toreo? Efectivamente. A torear? No, no mundo das ventas, no comercial. Vale. Bueno, benvido, vamos alá. Vale. No, Que queres? espera un momento, Que Roberto. queres? No, sí. Antes de ver nada, porque aquí o que perde tampouco leva tanta caña. Houve un concurso, había un concurso aquí, en Land Rover, no que quen perdía tomaba un chupitiño de vinagre con ovo. Pero eso quitou no director. No, pois eu digo que se volva a instaurar. Dixo un día... Propoño que quen perda, que tome o chóspiro. Emoción, Roberto, emoción. Ti coñecías isto, Tamar? No, a verdad... Ovo con vinagre. No, cheira na máis, cheira. maravilla. Sí. Cheira. Sí. Isto é peor que o licor café. Esto bárbaro pa o pelo. Vale, veña, xogamos. O que perda bebe, Sí, vale? vale. Serios, veña. Vamos alá. A ver que sale. Silencio. Vamos a ver si esta foto pertence ao seu Instagram. Vemos a foto. Estou empezando a encontrar mal. A ver. Non podías ir máis abrigado na foto, non? Con tantas pistas corporais que tes aquí. Bueno. Pero eu teño unha curiosidade. É unha foto en plan... No. Steven con Cristiano Ronaldo. Esa é unha persona que se fixo unha foto cunha foto de Cristiano Ronaldo que hai que ser tonto, eh? É unha foto de Cristiano Ronaldo. A ti molache moito, Cristiano. Eres madridista. Entón, que facías, home, co cartón este? Sabes que parece? Como mofando. Sabes que parece? David Perdomo. Ah, ten un aire, mira. Sí. A ver, faime a min así como facía o Ronaldo cando levou o... Sí. Bárbaro. Eso é tamén importante. Notades que é importante? Ves? Que, non preguntades? Estades un pouquiño así cos cosillos aquí arriba? Pode ser, porque ten o bigote, ten aí a perilla. Pero iso é demasiado evidente. É como de repente moi Fai así co buscado, non? dedito un momento. Fai así, que non nos ven. Que non te... Así no, home, así. Vale. Pode ser, Como que fixete? Vale. Home, inclinación do Parece dedo. Esperanza Gracia, non ves? Sabedes que pasa? Que en principio parece que é, porque se parece bastante, co cal pode ter truco. Non? Claro, pero podía ser que está posta para pensar que ten moito Claro, truco a foto. bueno, tamén. Ui, que revesados, Pero eu creo que No, está... pero o dedo sí que se parecía, Eu creo que está pensado para que digamos que sí que é. E ao final non vai ser. E se decimos a de tres? Porque aí na foto leva un gorro na cabeza ou non? Ou é un pelo, Sí. Levabas un gorro na foto? Non son eu. Ai. Dice, no. Xogando a doble historia, sí. A ver, que pon o sí. dedo aquí, fai o dedo. No, pon o dedo, como así, así. Uf, que difícil, ¿no? A ver, Bueno. outra vez, pon o dedo. Mira, de que? Hai que tomar unha decisión. Tamar, que vas a dicir? Pero teño que ir eu do primeiro. Que vas a dicir? Eu creo que vou dicir que non é. Que non?
No, no. Eu vou dicir... Sabela, ti que dis? Eu vou dicir que sí. Eu tamén que sí. Eu digo que no. E Tamar que no. Buah, pero se perde tomo solo un. No, pues sí, home, non va a tomar os dobles. Madre mía. Imos alá. Vou cantar. Tamar di que non é, e Sabela e eu dicimos que sí que é. Absolutamente. Quen beberá o ovo que en vinagre? Comprobamos. ¡Sí! ¡Toma! Ven para acá. Pero que Tamar, benvido, no E iso onde foi esa foto? Pero isto é Portugal. Portugal. Moi entrada. Claro, pucha Portugal a facela, claro. Gente, moi majo, De nada, Gracias, amigo. Ven, cariño, ven pa aquí po sofá. Pois mira, Tamar, vas ter un debut maravilloso no Land Rover. Home, que isto... A ver, todo o mundo bebeu xa desto. Eu nunca. Eu tampouco. Ti nunca che tocou beber? Nunca. Pero por que me deixas o máis cheo? No. Outro está máis. O cheo... Madre mía, pero hai que meter a Gemma, ten que entrar. Hai que... Moitas gracias, tío, moitas gracias. Seguiremos xogando e pintando a bola con Sabela Araga e Tamar Nova. Aplauso para eles. Vou por aquí. Vamos a, que non me acordei toda a noite, de ler tweets, vale? Hoxe pedimos que nos mandarades fotos, a vosa foto do verán. A Twitter, a Facebook, co hashtag o cancelo, Volta Land Rover, que é o cancelo de hoxe. Con Volta Land Rover, a vosa foto do verán. Imos a ver algunhas das que xa nos mandaron, moitísimas que nos estades mandando, fotos do verán. Lembrade, a foto que máis nos guste, a máis graciosa que escollamos, ese, o autor ou autora da foto, levará entradas para vir a Land Rover cando queira, vale? Foto do verán. Buscades aí no móvil, e a foto que vexades vos que máis vos impactou do verán, na praia, nun festival, collendo erva seca, a foto que queirades, vale? Fotos de verán. Temos algunha? Sí, vamos a ver algunha. Das que nos están chegando, típica Naseiro, aí en Viveiro, sí señor, Naseiro 2018, aí o que se fai sempre nesa festa Naseiro, pois rezar, pasear e todas esas cousas. Vale, moitas gracias. Tamén nos manda fotos de verán Rosy, que as miñas amigas máis eu, en Ribeira, esperando que comece o concerto de Vicio Oficial. Un gran verán de concertos foi tamén, seguro que tedes moitas fotos de maravillosos concertos que houve en Galicia este verán. Gracias, Rosy. Más fotos, como esta que nos manda Rosy, que dice así. Alejandro, Land Rovers, aí están todos, a locura, todos. Hashtag Volta Land Rover, para que entre no concurso. Gracias polas vosas fotos. Alcha, Volta Land Rover, pois este é a miña foto do verán, intentando que Lorenzo non marche xa que pouco vemos. Aí está, sol, foi un gran verán de sol, mira que bonita esta, de tan Volta Land Rover, unha foto de tantas deste verán, moitas fotos de praia, seguídenos mandando. Raquel, que bonita Raquel, mira que guapa está ela, Raquel, meu marido na praia este verán, discreción ante todo, sí señor. Seguídenos mandando fotos e seguimos xogando con vos, seguimos. Recordade que pódese vir a Land Rover sin estar na lista de público. Mirade como, mirade. Próximamente Land Rover vai facer historia cun programa de portas aberta. Calquera poderá vir ao programa. Sí, calquera. Porque os primeiros que cheguen ao plató terán a entrada asegurada. Sen listas de espera, sen anotarse. Ven a Land Rover e pasa para dentro. Próximamente no plató 1000 de Teo, preto de Santiago, agardamos cos brazos abertos. Máis información nas redes de Land Rover.
Gústame todo de ti, os teus ollos. Gústame a tua mirada, gústame a tua boca, a tua beizada. Gústame, yeah, a tua pel. Gústame as tuas rastas, gústame a tua tatuaxe na espalda. Gústame, yeah, o teu pelo. Gústame a tua irmá, gústame a tua salsa corporal. Gústame, pero que máis me gusta é a tua fantasía, as túas cousas de nena e o iate do teu pai. Ai, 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 todas esas bobadiñas que fas cando me miras, es máis infantil que Dios. Gústame todo de ti, na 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 na, hey, na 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 na, wow, na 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 na, gústame todo de ti, na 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 na, hey, na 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 na, wow, na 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 na, con todas vos, la miseria. Pero que máis me gusta é a túa fantasía, as túas cousas de nena e o llave do teu pai. Ai, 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 todas esas bobadiñas que ti fas cando me miras, es máis infantil que Dios. Gústame todo de ti, na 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 na, hey, na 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 na, na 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 na, gústame todo de ti, na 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 na, hey, na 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 na. Gústame todo de ti. Gracias. Tan chamán. Xa os coitei, Catalina, vai abrir. Ai, vai abrir, sempre tío que ir abrir eu. Muller. Pasa que está aberto. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Oh, ¿Cómo hombre. estamos? ¿Qué tal? ¿Cómo Señor alcalde, ¿qué tal? ¿Qué tal? Pues aquí estamos, Ay, aquí Dios estamos. mío, pero siéntese. Muy bien, hombre. sentamos, ¿Quiere tomar sentamos. algo? Nada, sentámonos, sentámonos. Sentámonos. Bueno, xa non sento eu, xa quedo de pé, non pasa nada. Non me sento, ainda que me aten dos collóns, non sento agora, me cago con el. Ai, pero estabas aí ti tamén. Bueno, está na escuela taller. Se vos fai falta droga algún día, na escuela taller hai aquí feirades. Non tedes problema. Bueno, hombre, bueno. Alcalde, que tal? Como vai Ben, todo? Ben, pois agora xa, bueno, aquí todo vai daquela maneira, pero bueno, xa voltamos contentos xa outra vez. Estará contento, Sí. claro, porque volves a ser alcalde. Volvemos a ser alcaldes, votamos aos que estaban, fixemos unha moción de censura e agora gobernamos a oposición, gobernamos nunha coalición de 14 partidos. Sí, pero bueno, 14 partidos, cada un ca súa ideología, pero cun objetivo común. Sempre por encima de todo, chupar e chupar e chupar e chupar do bote. Non hai outra. Bueno, hombre, bueno. Aí estamos gobernando o Partido Populista de Pazos, o PPPPP. Temos máis pes que o PP. PPPP, Partido Populista de Pazos. Pero digo eu que nun mes tampouco lle dá moito tempo a facer moita cousa. É que é verdad, vamos gobernar, somos 14 partidos e vamos gobernar un mes cada partido. Salen as cuentas perfectamente. Hai que ser moi listo. Entonces vamos pelear, vamos luchar sobre todo. Nos fixemos agora un proxecto, chamamos a unhos técnicos de Wisconsin, da Universidade Juan Carlos I de Wisconsin. E atención, fixéronos un estudio que nos costou 300.000 euros, que dice o seguinte, que a principal causa da que a xente non teña traballo é o paro. Pois O paro é o culpable de que non haxa traballo. Sí que son Entonces nos ingenieros. pensamos, desde o noso partido, que quitando o paro, todo o mundo xa tería traballo. Bendito. Nós, por exemplo, estamos sin traballo porque Cero, non hai nada. traballo. Non hai traballo. Pero como que non hai traballo? Pero agora, hai que traballar, ela non traballou cas máis. Estamos dando de cas máis, aquí ten plaqueta, máis todo máis, non pode romper nada. Ahora está traballando, que fai? Non fago eu, non fai, fago eu.
Pois na escuela taller é o mejorcito que tenemos, o número 1. E digo eu. Vamos a ver. Digo eu. Sí. Que estades aquí polo tema do alcantarillado, non? No, o alcantarillado vámoslo botar por fora, todo por fora. Queremos, sí, airear a mierda toda. Todo queremos a nueva política. Todo alcantarillado. No, vimos por outra cousa. Entonces pasou algo malo ou que No, non é malo, pero vamos, unha cousa que vos teño que dicir, sí. Ai, Dios mío, que me estás asustando, Sí. alcalde. A ver, por favor, Sí, atención. Vou ser franco. Hostia. Perdón, estaba medindo, vou medir. Vou ser franco. Hai que exhumar a vosso pai. Como? Sí. Pero a ver. Pero como é iso de que hai que exhumar o cadáver do noso pai? Vai con chamarlle cadáver a papá. E como queres que lle chame cadáver ao cadáver? Chamarlle cadáver. Hai 40 anos que enterramos. Vamos mirar ali, non sabemos se é cadáver Catalina, explícame calada, Home, por favor. Por favor, señor alcalde, explíqueme, por favor, como é iso da exhumación. Pois No, temos- sobre todo o que é. Temos que proceder á exhumación do voso pai. E que é? A exhumación é, pois, é sumar. Explícalle tú aí, Zacarías. É sumar, que é sumar? Exhumar é o de... Exhumar é 3 más 3, 7, 4 más 4, 9, exhumar. E despois está restar, e despois está dividir é todo. A máis aquí... Outra xente fai raíces cuadradas e todo. Pois eu non o entendo, despois de 43 anos enterrado, porque hai que exhumalo agora? Non pouco entendo, alcalde. Pois, dixo eu, porque onde está enterrado... A ver, coño, terei que reventar agua, facer el balance todo para cambiar a baixanta, caralho. Bueno, espera, témonos que ir. Vale, é que van dar as dos. Témonos que ir á publicidade e seguimos agora ca exhumación. Seguimos ca exhumación. Pois, xa vos digo, temos que, desde o Ayuntamiento, temos que proceder á exhumación de voso pai. Pero que é sumar? Sí. Pois se acaba de dicir aquí, sumar. Xa dixo, exhumar é 3 más 4, 5, 47, xo te pedo 42, menos 4, 52, 64. Restar é o mismo, pero para o outro lado. Aí está. Pois eu digolle que non entendo, despois de tantos anos, por que hai que sumalo agora, que non entendo. Non entendemos. Porque onde está enterrado non é o seu sitio onde está enterrado. Non é aí o sitio para enterralo. E se o sacamos dali onde o enterramos logo? Eso xa non é problema meu, xa é un problema da familia. Plantenlle lume, botenlle aos cochos, fagan o que queiran con el. Entende? que Xa mal non é fai? problema do Ayuntamiento. Que mal fai onde está papá? Non entendo, non entendo. É que mal fai, é que me ten razón, é que mal fai, carallo, non fai mal ningún, non. É mal, é mal, bueno, fai mal, é que me faces mal, fai mal. É non é que... Pouco da puta boca, vou seguir furando, joder. Vale. Xa vedes, o pueblo está dividido. Hai xente que opina dunha maneira, hai xente que opina doutra, o pueblo está dividido. Como é a xente, como é a xente, co que fixo papá polo pueblo. Bueno, fixo polo pueblo, pero tamén deu leña de carallo. Bueno. Que deu vara... Sí, pero como tiña papá sempre as cunetas, DJ Catalina? Non me fale das cunetas, por favor. As conetas, moito teño metidas máis nas conetas, mega. Moito teño traballado nas conetas aí metindo o fuciño, magalde. Vou seguir traballando que estaba aquí. Bueno. Pero vamos a ver, alcalde. Usted canto tempo hai que chegou ao gobierno? Pois xa levamos gobernando casi hora e media. Hora e media, Sí. e o primeiro que se lle ocorreu foi sumar a noso pai. Non hai cousas máis importantes no pueblo. Pero é que somos o Partido Populista de Pazos. Populista. Pa nós Miguel Ángel Revilla é Dios. Entende? Nós guiámonos por aí. Pois eu non entendo despois de tantos anos tanta presa por este temita, non entendo. A ver, eu estou só aquí un mes. Entonces, nun mes que estou gobernando, que me toca gobernar, teño que facer o que quere o bien público.
O público, o bien público. Pois últimamente o público tamén está interesado por todo. Porque non sei que mal fai papá. Vai onde está? Pero non é sitio para estar enterrado aí vosso pai. Eso non pasa en ningún país civilizado de Europa, nin en Alemania, nin en Italia, nin en Nueva Zelanda, en ningún sitio de Europa. Pero lo que tan de malo. Vamos a ver, xa non me vai a facer. Cante que repetirá? Está repetindo. Que está repetindo. Ai, non, que está repetindo a cousa, carallo. A ver. Vosotros mirad aí, se non é unha vergonza internacional onde está enterrado o vosso pai. Por favor, mirademe aí a pantalla, mirademe a foto, mirad a foto, por favor, que fixe a foto donde está enterrado. Mira. Parece vos normal enterrar a vosso pai nun puticlub. Veña, Zacarías, saco dali. Como vas a sacar? Que máis, cora, como facer con fociño? Vai no desenfundar dali, vai no sacar dali. Ai, Dios. A ver, igual eu non me expliquei ben. Eu non veño aquí a pedirvos a vosa opinión. Eu veño aquí a comunicarvos que hai que exhumar a voso pai, que hai que sacalo dali, desenfundalo, desemprendelo dali. Xa, pero que a última vontade de papá era estar enterrado nese lugar. É verdad? Foi a última voluntad. Polo tema este de San Andrés de Teixido. A mí o que non me colle na cabeza é que a súa última voluntad sella que o enterre nun puticlub. Pero que era, pa que rin? Polo tema de San Andrés de Teixido, que di que ou vas de vivo ou vas de morto. Pois voso pai va bastante de vivo, Por que lle mandaba ao médico facer ejercicio? Que sabe usted? Era o deporte que facía ese. Home, claro. Pois esa situación ahora mesmo xa é intolerable, porque vai ali a xente, está indo ali a xente queda salir. Exactamente, vai a xente ali mirar, porque é unha figura do pueblo. Pero xo sei, pero a xente vai ali mirar e queda salir e isto é insostenible a situación completamente. Dígolle unha cousa, señor alcalde. Coas corporacións anteriores non había tanto problema. Porque os anteriores eran do mesmo pau que él. E ao ser do mesmo pau que él, aguantaba, que botaba máis tempo ali que no ayuntamiento. A ver se ven Zacarías, xa o sinto tosirei. Zacarías! Aí vai! Traino. Espera, hostia, que escoro, espera! Aí vai, aí vai! Aí vai, venga! ¡Pesa Dios! Non quería, anda vale, joder. Non quería salir, botabas a min, me cago na gola. Pero enterrástelo con gafas. Nunca tal cousa, mira... Non é papá! Este non é papá! Pero... Como? Ten razón, este non é o noso pai. Pero vamos a ver. Tú a quen desenterraste? Pero como que desenterrei? Eu fui ali, e máis desenterrei, e máis fixen má, e máis metín a má, e máis aquí, e como que non sei quen é, hostia, non había nome, non había nada, joder. Pero que non é el, vaite por outro desenterro. Que fago con este, albonda? Levo pa ali outra vez. Veña. Pero que pesa como un búfalo, me fai. Voy por aí. Voy por aí. Voy por aí, non pola porta. Vai por ali, que hai outra porta, non se ve, pero hai outra porta. Vou romper tamén, que me romper todo, carallo. Dios mío. De verdade, ides nos traer a papá aquí ao salón. Home, por favor. Xa vos dixen que nós temos que sacalo dali, que non é o seu sitio. O que faja con el a familia, danos igual. Pois díganos usted onde o podemos enterrar, porque non sabemos. Pois mira, ocurresme, sabes que podedes facer? Dígame. Que hai moita xente que o fai. Cando morra alguén, non vades creer. Sabes que fan cos mortos? Levalos ao cementerio. Que vos parece? Coireu tal cousa. No, pois probade a ver que tal. Non coin eu. Espera que aí ven Zacarías co... Aí vai, vamos. Nos deixámoslo aquí. Xa vou por aquí, vou pola porta. A ver, isto que tal? Porque eu que sei, xa non sei. Ahora tampouco
tampouco choredes moito que leva 40 e pico anos morto. Hoxe estado chorando e onte estaba na Rianxeira bailando, cara. Pero está igual. Está igual a mesma cara, porque está embalsamamado. En que? Está embalsamamado en ron negrita. Consérvase, porque era unha persona que vivía, consérvase bien, perfectamente. Bueno, aí vos queda. Eu isto para min pide nevera. Pide nevera ou congelador. Cortalo para costilletas ou para salar. Eso calquera, según que irades, vale? Venga, vamos por aí. Ay, Dios mío, papá, y pero ahora que facemos con él. Me preguntas a min. ¿Qué? Encerrámoslo na harta. Bueno. Ay, no sé, Dios mío, papá. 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 Se pode entrar? E a ver, ahora, vostede quen é? Son o alcalde. No. O alcalde acaba... O alcalde acaba de estar aquí ahora mismo. Non, o alcalde que acaba de ser cesado porque fixémoslle unha moción de censura no Concello mentre estaba a falar con vostedes e agora son eu o novo alcalde. Pois xa lle estou dicindo unha cousiña, señor alcalde. Aquí está perdendo o tempo porque o noso papá xa foi exhumado. Non somos amigos nós de andar remexendo na merda. Non é prioritario para o noso equipa de goberno. Para o noso equipa de goberno non é prioritario o tema das exhumacións. Nós temos outras prioridades. Poden levar, se queren, o acubillo que o acubillou atado de agora. Ai, bueno. Ai, que amable. Menos mal. Ai, Dios mío, moitas gracias, alcalde. De verdade. Non é nada, únicamente unha cousiña. A nova corporación municipal ten totalmente prohibido os lazos amarelos. Iba polo monte cajando a silla, cando de repente bocadillo na silla. El fixo caca, o cacao, pequeño hostia, chao. Pito, gorgorito, donde vas tita bonito? Que me dera que chovera calimoche en primavera. Pues mi machiño, todo de bajada. Todo un gato caeu ao pozo e as tripas fixeron juá. Arremoto, pitipoto, arremoto, pitipá. Un avión japonés, cantas bombas, tiro mes. Sin pensar. Batabatunga, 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 si fai o meu can. Batabatunga, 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 si fai o meu can. Atención todo mundo. 1, 2, 3, escondite inglés, sin mover as más, ni los pés. O pasar a barca dixo mobarqueiro. Los niños con pelo viajarán primeiro. Non ten sentido, digo sentido que me deixen fora que consigue que me pelo. Falas gallego pero usas castelán pa falar cas nenas e tamén para lijar. Merda, oh my god, we fucking viva reina. Batabatunga, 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 si fai o meu can. Batabatunga, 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 si fai o meu can. Gracias, Adiñas. ¿Qué tal, tío? ¿Cómo estás? ¿Cómo va ese rock and roll? Unha banda magnífica de Noia. Joder, de lá, dijo, ven, de Noia, non? Sí, hai xente de todos os sitios, pero é unha banda de Noia. Teñen uns videoclips, Monolius Dub, magnífico, non os perdades, está en YouTube.
Está en YouTube. En YouTube, tutubo. Vos fiestes vos famosos polo Jalando, non? Foi Cando o petardazo, non? Xa hai canto é do Jalando, xa? Pois, non sei, 5, 4 anos. Sí, sí. Pero ahora están petando porque fan cancións con peta moi ben, con moi boa música e con moito cachondeo tamén, non? Eso que intentamos. Oye, moitas gracias por estar aquí, por facer o Hey Tonight, que vai quedar para toda a temporada o vosso Hey Tonight. E felicito vos polo ben que quedou, vale? Quedadevos con esta xente que o van petar. Monolius Dop, aplauso grande para eles. Seguimos en directo 12:15 da noite. Atención que nos queda ainda unha sorpresa moi importante. Vamos a ver fotos das que nos estades mandando hoxe. Recordade, foto do verán. Como esta que nos mandan aquí, foto do verán, vale? A vosa foto favorita de todo o verán. O hashtag o cancelo Land Rover, volta Land Rover, volta Land Rover, volta Land Rover, volta Land Rover. Aí tes, Tania nos manda a súa foto. Mira, a Lucía tamén lle gusta o verán na piscina. Seguro que tedes moitas fotos no móvil do verán, pois buscadeas e que máis gracia vos faga, como esta que nos manda Óscar, coa súa princesa nunha batalla naval. Isto debe ser, sí, efectivamente, que cando un día que fun á misa e colleron a salida da misa, pois aí estaba aí no Resurrection Festival. Aquí sachando no millo, traballando, que nos manda Cristina. Recordade, mandad as fotos, volta Land Rover. Podedes gañar entradas para vir a Land Rover cando queirades, vale? Cando queirades podedes vir a Land Rover. Mirad, foto magnífica tamén aí, como no Resurrection, aí en Viveiro. Quiao, o que máis fresco está. Aí está. Vale, seguideron mandando fotos. Vamos, Tourillán, Eva Iglesia. Os llevamos a 100 e vos non vos dades conta que somos un ano máis vellos que o ano pasado. Efectivamente. Como diría miña nai, hoxe é a primeira vez que me sento en todo o día. Sí, ¿no? Tamén nos dicía Casillas cando quitaron a Correcto. batería. Que tal en Rianxo? Foi unha locura, claro. Sí. Non nos deu tempo a velo, porque foi chegar, baixar, subir no coche e volver. Había xente, non? Estaba a tope. Había moita xente, porque hoxe é o feirón mariñeiro en Rianxo. O feirón mariñeiro, mañá Xe o feirón mariñeiro, mañán é Rianxeira, o Oye. último día, o día das bengalas. Moitas gracias de verdade, a orquesta, non? A orquesta Magos A de Orquesta Nova York, Magos, que estaban a Orquesta ali. New York. New York, non Nueva York, explicoume Eva, que era New York. Nova York. E que pode haber de Nova York a New York? Un cuarto de hora? Bueno. Non hai máis. Non hai máis, non hai, non? Bueno, que tal de verán? Estupendo. Ben, non? Ben. O verán mellor que... O verán foi moi bo, hasta hoxe. Hasta hoxe iba ben, non? Hoxe empezou o traballo. É que hoxe foi todo xunto, Imos facer unha cousa. A nós, aos tres, durante o verán, nos chamaron, pois, bueno, como chaman a todos que salimos aquí na televisión, nos chamaron medios, xornais, para facernos entrevistas. Entón, nós dixemos, non vamos facer entrevistas, vamos facer no primeiro programa de Land Rover, os tres xuntámonos, respondemos ás preguntas e xa quedan as entrevistas feitas. E iso é o que vamos facer. Bien. Van sair aí preguntas e vamos ir respondendo ás preguntas. Vale. Curiosidade disto. Todas as preguntas que van sair son preguntas que lle fixeron nunha entrevista a Maluma. Maluma, baby. Maluma, para que non conozca, este señor, que parece tonto, pero tonto non debe ser. Por qué? Porque arrasa o tío. Ah, bueno. No, un cantante, non sei se pode chamar cantante. No, Un reggae. Hoxe en día... Un reggaeton. Hoxe en día podes chamar o que queiras. Sí, hoxe en pero día que ter cantante cuidado. sí, a calquera, Podes sí. ir preso, pero ten cuidado co que lle dis. Non lle pode chamar gitano, pero cantante pode chamar. Sí, Aí está, cantante vale, sí. Vale, Maluma, unha estrela, non? Unha estrela do reggaetón. É reggaetón? É reggaetón, sí. É reggaetón. Si con otro pasas el rato, vamos a ser feliz, vamos a ser feliz, feliz. Sea de Maluma. Preguntas que lle fixeron a Maluma. Vale. A Maluma, esta música del, este tipo Sí. de música. Sí, sí. É o único que sei desta música é que me pide Cuba Libres. Cando escoito, é verdade, hasta digo unha cousa, pensei que Maluma era unha muller, así que imagínate. Eu tiña un compañeiro de clase que pensaba, hai anos, que Mike Oldfield era unha muller. Mike Oldfield. Porque no disco cantaba unha muller, entón ele pensaba que era unha muller. Sí. Sabes que é Mike Oldfield? Sabes que é Mike Oldfield? Bueno, da igual. Maluma, preguntas que lle fixeron a Maluma que temos que respondernos, vale? A Venga. primeira, para quen é a primeira? Para min? Vale, veña, a primeira para min. É pa ti. Imos alá, sí, a primeira para min.
Imos alá. Pregunta. Estos son reales, ¿no? Es o Justin Bieber latino? Tamar saliendo da piscina, non? Es o Justin Bieber latino? Pois teño que decir que sí. Porque outro día fun á aldea onde son eu, San Cristóbal, a Lanxo, fun á aldea onde son eu. Cheguei ali, o outro día, que foron as festas ali. Cheguei ali e veo unha señora de 98 anos, baixaba eu do coche e díxeme, a señora, que, vamos, que caiga aquí mismo se non é verdade. Díxeme a señora, 98 anos, Roberto, tú eres o Justin Bieber latino. Paela. Claro, dixo, pa min. Pa min. Claro, porque a señora sabe que é Justin Bieber. Non sei nin eu. O sea que sí. É como se unha de 43 lle diga Justin Bieber, ti eres o Roberto Villarda. Esta pregunta seguro que lle fixeron a Maluma para joder. Típica pregunta, sí, para fastidiar. Non se levan ben? Non sei, me dá impresión a mí. Pero ese Maluma. Claro que Maluma. O pasa que quitou o chándal. Vamos alá. Segunda pregunta para Touriñán. Para min? Sí. Lee. Moi ben. Lee a pregunta. Que a lea eu? Sí, claro. Eso o Justin Bieber latino? Será a miña, vamos ca túa. Segunda pregunta para Touriñán. A ver, a música e o amor son dúas linguaxes universais. Que sentes sabendo que transportas ao mundo unha das dúas? Entendiche? Sí. Se é para min, eu teño claro cal é a que transporto eu ao mundo. Por lo menos, donde poño máis ansias, non? Entendo. Non é que lle dedique moitas horas, pero as ansias poñoas todas. Na música. No, en repartir amor. Que sentes tú ao saber como transportas a xente, non? Pues eu, a verdade, ahora mismo sinto unha presión na cabeza. Polo amor. Debe ser polo amor, Eu teño un amigo que di que o máis importante da vida son as motos, despois o amor. É o meu marido ese, ¿no? Por que? Gusta as motos? Porque andan todas as concentracións que hai. Vale. Pois non sei que contestaría o pobre Maluma. Maluma non sei, pero teño curiosidade, Que a mí na miña vida me fixeron este tipo de preguntas. A mí sí. Eu non entendo. Vamos ca pregunta de Eva, vale? Pregunta para Eva. Isto que foi no lecturas, onde lle preguntaron? É que non entendo. Pregunta para Eva. Vou. Asústache pensar en que fago agora ou como sigo para non caer? Tío. Bueno, tuvo que flipar un tío. Estos seres sete Que hibernao. contesta? A ver, podedesme traducir? Quer dicir, se che asusta, que fago agora? Ou Que fago como agora? como vou facer eu para non caer? A non caer? No seu caso sería na droga ou no licor café ou calquera cousa. No teu caso, non. Quer dicir, como fas tú para... Eu que sei. É que non teñen sentido estas preguntas. Como sigo para non caer? Para non caer? Pois Estás aí arriba... Ahora que chega cho máis alto, dice, ahora que? Pa onde vou? Daqui solo podes ir de copresentadora con Galloso. Daqui para arriba solo podes ir. Ou por orquesta. Ou para orquesta. Podes volver a orquesta. Podo volver a orquesta. Ou podes ir para Guadalupe, ahora cando acabemos. Eso xa fijo. Vas ir a festa, verdad? Hombre. Por favor, preparadme un Cuba Libre que vou ahora, Bueno, a ver, xa está, Vale. Un zumo de piña. Está contestada, non? Zumo de cebada. Perfectamente, venga. Siguiente pregunta. Pero que non contestou nada. Por que non É contestou? que non entendo a pregunta. Siguiente pregunta que para mí, non? Venga. Acabas de recibir 7 nomeamentos aos Latin Billboard. Que sentes? Eu a Billboard é que é unha persona que lle quixe muchísimo. Billboard... Unha cousa, o Billboard son todos, tanto Latin como Sabirmán, son todos unha xente espectacular. Sí, tanto Latin como Sabirmán o Billboard son a xente así, e eu, home, estou moi agradecido de ter 7 nomeamentos aos Latin Billboard. Sí, señor. Eu que non entendo é a foto lavando os dentes, pero o resto está... E cada vez que ves a Maluma parece unha persona distinta, verdad? Sí? Sí. Pois é eso. Sí. Vamos ca seguinte, para Touriñán. Teño cara de curiosidade de ver a foto, xa ver. Ves? Mea madre. Oféndeche se digo que vas camiño de ser o próximo Juanes, o próximo Carlos Vives ou a próxima Shakira? Aí, meteu ya, aí, ven. Eu, por exemplo, estou contento, pois xa toquei todos eses paus. Non teño... Juanes...
Aquí fixeras de Carlos Vives, unha vez. Bicicleta. Igual me falta Juan. Ou Shakira. Juan no. E aí vai vestido totalmente do que é París de Noia Panorama, eh? Total. ¿No? Total. Sí. Moi ben. Vamos ca seguinte pregunta, para Eva Iglesias. Venga. Un traxe de papel albal, que se chama. Que significa ser inspirador dunha xeración? Como tú, Como a mí. inspiradora dunha xeración. A unha xeración que quer ser Eva Iglesias. Sí, hai unha xeración. Un rianxo, creo. Que significa ser inspirador dunha xeración? Bueno, pues... Hai que ser mala persona para preguntarlle esta Maluma, eh? Sí. É que Maluma é inspirador dunha xeración? Eu creo que sí, a camisa de Tamara como esa, máis a túa. E que contestou Maluma a isto? E tú que contestarías que fixeran a ti? Pero é que, non sei, poñerían pausa a grabación. Non ten sentido. Que significa ser inspirador dunha xeración? Pois, mola. Unha resposta propia de Maluma. De Maluma, sí, señor. sí, Unha mola. gran resposta como fuera Maluma. Vamos ca seguinte pregunta. Aínda que din que non és vaidoso, ese look que te caracteriza, invéntalo todo ti. Este é para min, eh? Este é para ti, non? Sí, este é para min. Sí. Invento todo eu, todo este look, todas estas camisas, todas invento eu, sí, máis unha costurera. Son unha costurera que teño na casa, neste caso ves que el vai de rondel oro. Podes ir de rondel verde tamén. Tío, viste que flipas, eh? No, moi ben. Non cantará moi ben. Ponos outra canción de Maluma para recordar, a ver, porque non caio. Ese. Moi ben. Vamos ca seguinte pregunta para ti, Tobriñán. Non? Tócache. Dispara. Dios! A foto, verdad? Mamariña, o foto. Pero tú ves esa foto, Eva, e tú que pensas? E digo, guau. Sí. Vale. A revista People en español acaba de escollerte entre os 10 homes máis sexys. Que non sei se preguntan eso. Tampouco te rías. Entre os 10. Oi, Perdón. claro. Perdón. Entre os 10. Pode estar no 10. Non dixo o máis sexy. Entre os 10 máis sexys. Iso halaga ou aburre? Pon aí. Entre os 10 máis sexys. Ti sabrás. Aburre. Estou hasta o carallo de aguantar este rollo, sabes? Sí. De papeles de guapo, de sempre, sabes? Nas series, facer todo, de ¿no? galán, todas estas historias. Sí. Estou cansado. Tú preferías facer unha serie no que che deran golpes. Donde me dean paus e golpes e todo eso. Mellor, Un pouco de tonto, de todo galán. esto. Sí. Moi ben. Vale. Estou aburrido, eh? Eva, imos ca seguinte. Veña, A ver que che toca. Seguinte pregunta, para Eva Iglesias. Chega a túa primeira xira nos Estados Unidos. Quen é o que vai ver o público? Quen é o que vai ver? Que é o que vai ver o público? Que é o que vai ver o público? Na próxima xira. Pois si puderan ver como está ese tipo, mamai. É o mesmo de antes. Non, debe ser un irmán, eh? Ser un irmán. Jesucito de mi Ten vida. a jorra de Tonecho, fíjate. Non era así. No. Pero como cambian as gorras, Joder, verdade? e as modas. Cambian os E corpos as completamente. modas, como cambian as modas. E seguro esa Que vai foto- ver o público de ti próximamente? Hai algo que vai En ver. Estados Unidos? Non, en Estados Unidos creo que nada. A que vou ir a Estados Unidos? No, Estados Unidos non, pero aquí sí. Que é o que Que vai ver o público? Xa puideron ver este fin de semana pasado que fixe un monólogo no teatro. Estoume metendo aos monólogos, sí. Vou aí pouco a Sácate pouco. dese veneno. Sácate dese veneno. Mira a Robert Bodegas, o pobre. Mira pa aí. Mira pa aí. Pobriño. Vaya lío. E temos que mandar un bico, que é Un amigo bico para noso. Robert. É amigo noso Todo e... o noso apoio. Todo o noso apoio. Toda a nosa forza para... E vas seguir facendo monólogos. No, poderemos espero. te ver próximamente, creo que hai... Próximamente, sí. Sí. Non sei onde, pero sí. Sí, no, pero... Está aberta a contratación. Vas facer Se un queres monólogo. chamar. Queda unha, o que? Sí, queda unha. Venga, vamos ca última. Que será o seguinte? Veremoste como actor? Eso é para ti. Sí.
Logo eu que son, entonces, electricista ou que son? Pois voume quitar de actor. Sí. Voume quitar de actor. Non che apetece seguir a túa carreira por esa... No, estou falando en serio. No... Te acordaste cando que lle preguntáramos a Tosar? Que che parece que lle chamen o Tosar galego? A A Touriñán. E dixo Tosar porque dar ben, tamén, non sabía onde meterse. Que estrena película ahora, estrena película ahora do noso compañeiro Dani de la Torre, La sombra de la ley, magnífica película que estrena aquí da Televisión de Galicia, coproducida pola Televisión de Galicia. Bueno, actor, eu que quero é seguir sendo pintamonas, que é o que máis nos gusta. Mira, hoxe é un programa que andamos a 100, que é o primeiro programa da temporada, pero e non nos está, o sea, non sale como quereríamos porque ainda estamos arrancando e son moitas cousas, pero a emoción que produce, a felicidade de estar aquí co público e de poder pintar a mona para todos vostedes en directo, eso é impecable. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Que máis? Ah, foto. Te vou fazer unha foto. Claro. Porque despois da entrevista, ou acabar a entrevista, hai que facer unha foto para os medios, sabes? Claro, para que leven os xornais, para que leven as fotos. Entón vamos poñendo un pouco parecido á camisa de Maluma. Vela, aí. É de Zara. Un pouco parecido á camisa de Maluma. Dixe unha marca, non? Aí está. Poñémola aquí. Hai cada botón, Aquí. Eu podo quitar a camiseta, se queres, Diego, para... Non fai falta. Aí está. Bueno, mirar a cara de Maluma, cara torcida. Como soy sexy e a boca aberta. Deixa que abra un pouco a boca... Sí, boca entreverte, ollos entrecerrados. Sí, vai. Eu vou torcer a camisa, vale? En vez da boca. Como a Tonecho. Entonces, boca un pouco aberta, ollos un pouco cerrados, así preparados. Ahí está. Aplauso, muchas gracias, Maluma. Seguimos. Son as 12:30. Vamos con Radio Roma directamente. Recordade, vides comigo a Radio Roma, vides comigo. Vale, podedes chamar, preguntar, pedirlle cancións a Carlos Roma, en Radio Roma. Vamos con él, vamos con Radio Roma. Volve o máis grande artista do noso país para ofrecer a súa arte ao público. Amor en mi corazón, amor. Chama ao 981 94 20 48 e pide a túa canción dedicada para quen ti queiras. Nunca te olvides que Cristina en sí, ojete y pezón del mismo color son. Amigos, familia, xefes, dilles o que sentes con Carlos Roma. Amigas e amigos das ondas, benvido a Radio Roma. Saben que están en Radio Roma, sabes que están escoitando a radio porque o están vendo pola televisión. Hoxe recibimos en Radio Roma a Carlos Roma. ¡Dámelo! Dicen que en el amor lo mejor es al sur, que tiene maquinista, que sabe vino, que es como un hechizo, tiene un dulce despertar, junto a una piel dorada, un sabor a sal. ¡Ahí va! Déjate llevar por el mundo de este sol, de guitarra verde a la orilla del mar, dale a tu vida una fiesta sin final. Llénala de sol, llénala de mí. Corazón latino, de sangre caliente Ahí sí, porque
Carlos Roma xa non se vai nin sentar. Carlos Roma nin se senta xa. Es que estoy súper Carlos cansado, Roma, Robert. ao mellor un pouco longa a introducción, non? Sí, porque estoy súper cansado, no me puedo Non pasa nada. Carlos Roma, benvido, benvido. Gracias, Robert. Non te podes sentar? Tengo- algún problema ou algo? Bueno, da igual. O seu propio programa de radio. Carlos Roma vai facer o seguinte, vostedes poden chamar aquí en directo e dedicar cancións a quen vos queirades. De Ferrol también. Vale. De todo o Non mundo, por empecemos, favor. non empecemos. Sería bonito. Non empecemos. No, E estaría Carlos bonito. Roma vai improvisar, que sea a súa gran forza, a improvisación. Sí. Yo, por ejemplo, improviso de hoy para mañana. Pero, no, pero hai xente que pensa que está todo preparado. No, no, Despois Carlos de Roma, nuevo, dicerlle unha palabra calquera ao show e ele improvisa sobre eso. Di unha palabra, di unha, calquera. Uralita. Uralita. Pero venga. Venga, Uralita. Uralita, Uralita, Uralita. Me la pones como una termita. No sé. Es que estoy cansado ahora. Mal. No, ya mal. Mal. Bueno, Igual Uralita non ten boa rima. ya, es que, tío. chamade a Radio Roma e Carlos Roma dedicarámos unha canción a quen vos queirades, vale? Poñemos los cascos, por se chaman. o Sí, algo. pues van chamar Carlos, ahora. igual estás de xira ou algo por aquí. Estoy un poquito de gira. Y bueno, súper contento porque yo tengo un problema, que voy a cambiar el nombre, Robert, no te lo dije. Voy a ser Carlo Roma, porque como Roma es Italia y Carlo es más... Vaya mierda de chiste, gracias. No, está bien, está bien. Gracias. Vale, podedes chamar para que Carlos Roma vos dedico a canción. Recordade que Carlos Roma chámase Roma porque é amor ao revés. Porque me enamoro todo el rato. Carlos Roma. Ahora mismo Me estás estoy enamorando de esa chica. por Temos ejemplo, chamada, de ahí. temos chamada. Imos Ya, coa, está imos con coa el novio. primeira chamada da noite. Boas noites, amiga, amigo. Hola, buenas. Hola, boas noites. Hola, buenas noites. Hola. Como te chamas? John. Como te chamas? John Badiola. Joe. Vamos deixar. Yo, motherfucker. John Badiola. No nos des o teu nome. Danos, O querido... DNI, preferimos o DNI. É máis fácil de acordarse. Yo estoy a tope ya. Que o mellor non é daqui. De onde chama, Joe? De Neda. De Burela. De Burela. Neda. Vale. Moi ben. Burela. Compañeiro Joe, a quen lle queres adicar a quen queres que lle adique unha canción Carlos Roma? Pues a mí, que me la dedique a mí. A ti, moi ben. Sí. Como é o teu nome? Deletrenos o nome. Os datos son... Y-O-N. Como? Y. Y. O-N. L. N. John. N de Navarra. John. Sí, perfecto. Vale. John. Algún dato máis para que el faga a composición da canción. Chamaste John, eres de Burela. Neda. Neda Ferrol. Se non te importa, vamos a poñer Burela. Se non te importa a ti. Vale. Si es que ya vienen ellos a Oscar. Vale. John, de Burela. Estás casado, solteiro? Tes unha namorada, un namorado? Novia. Novia. Chámase? Agostina. Agosto. Agostina. Agostina. Bueno. Estes son os datos. John, de Burela, Agostina. John, que está escrito con inglés de opening, ¿no? Un poco. John Burela y Agustina. John Burela, Agostina. Joder, atento a la televisión, que Carlos Roma... Por este orden, quizá, ¿no? ¿Cómo quieres? John Burela y Agostina, ¿vale? Venga, ahí va, Carlos Roma. ¿Este qué ritmo es? ¿Reggaetón? Te lo rapeo. Es Romero. Vamos, John. No, venga, no lle metas rap porque... Agustina le gusta Él es canción Uralita. ligera. Él es canción ligera. Canción de A amor. capela. Canción de amor. John Burela, Agostina. John paseaba por Burela cuando se encontró con Agustina y ella le dijo, estoy a disgustina, no Agustina. Estaba A ver, hice el juego de Agustina y Agustina.
No, Carlos, no, son unha mierda. A ver, Robert, Bueno, a mí gustou. A ver, intento o millor, porque John mereces unha canción. Igual se pos John ao final rimache millor para todos. John, Burela, Agostina. Agustina estaba por Burela, se encontró con John, que le dijo, vaya cagallón. ¡No sé! Mejor, ven. No. Ven. Non sei se é boa idea isto de Radio Roma, Eu vou ir apuntando as letras por se un día quere gravar un CD para que lle mande tamén un libreto, Carleto. Quer dicir, a veces temos ideas boas, a veces malas. E ao No, mellor- é moi boa idea. Ao mellor o de Radio Roma non é boa idea. Igual John pode, non sei que che parece por aí un tema. John. No, el que él quiera. Le salen todos mal, pero el que él quiera. No, xa fixo dous. Gracias, John. Unha cousa. Se me está ocurrindo a min, aparte do público, aparte de chamadas, alguén do público quer dedicar unha canción a alguén? Se o quer dedicar... Alguén? Hai aquí alguén que lle quere dedicar? Espera. Deixame o micrófono. Sí, no. Porque é unha ocasión, a verdad, que é unha ocasión magnífica para poder dedicarlle unha canción a alguén. Como te chamas? Iria. E Carlos Roma, o que hai que atender un pouco tamén, porque se estamos aquí... No? Ben. Iria, chamaste Iria, non? Carlos. No es para Carlos, atento ao que diga Iria. Sí. A quen lle queres dedicar a canción? A mi novio y futuro esposo. Está aquí, tu cuerpo presente. Ponte de pé. Non pasa nada. ¿Qué quiere decir? ¿Qué quiere decir exactamente futuro esposo? Nos vamos a casar para el próximo año. Para o ano que ven. Queda mucho tiempo, todavía. Pero a finales do ano que ven. En agosto. Tedes día xa? Sí, el día 10 de agosto. O día 10 de agosto. Moi ben, perfecto. E queres dedicar unha canción? Tú chamaste Iria e tú? Quique. Iria e Quique vanse casar. Están namorados. Céntrate, Carlos. Vale. Joder, es que llevo una gira súper grande todo el verano. Estuve en el Burgo, Iria. estoy cansadísimo. ¿Estás preparado? No, pero vamos. Iria, Quique. Iria, Quique, namorados, van casar. O amor. Iria, amor, Quique. Vale. Parece fácil, Sí, Carlos. sí. Tú eres Carlos Roma, amor ao revés. Carlos. Ahora Carlos. Sí. ¿Qué le gusta? No, por meterle algo más, si vos gusta algo... A ver, que mete ya ahí, Quique. ¿Eh? No. Dame no. Ya. Que algo que te guste, por darle más pistas. Aparte de que me gusta todo de él, lo payasote que es. ¿Es payaso? Sí. La payasera. Qué bueno. Perdón, no, estoy probando. Está. Estoy probando. Amor, Iria, Quique, payaso. Deixo-te con él. Venga, dalle. Vamos, Carlos. Vamos. Amor, Iria, Quique, payaso. ¿Qué hiciste tú? No, porque vale, se vale. pode aplaudir todo. Eso. No. Céntrate un pouco, Carlos. Quique, Iria. Amor. Vale, Quique rima con alambique, por ejemplo. Non ten que rimar, pode ser... Pero asonante no es lo mismo, Robert. Joder. Vamos a la, Carlos. Joder, Zúmbale. movida. A ella le gustaba Maluma. Sí, ¿no? Y joder, es que estoy mal. A ella le gustaba Maluma y caminando encontró a Quique. Quique, dijo ella. Dijo Iria. Quique. Es una... ¿Os ha gustado? También actúo en comuniones, bautizos y... Gracias. Claro, gracias, un aplauso para Iria y Quique. Vamos que tarde xa vamos ca última chamada, vale? Vamos ca última chamada da noite. Hola, boas noites. Hola, moi boas noites. Hola. Redondela. ¿Cómo que redondela? Chapela, carallo. Así me gusta. Roberto, báixolle un pouco de volumen á televisión. Débelo ter a 80, pon a 60. Me cago en Dios, pero si estou a 10 kilómetros, carallo. Vale.
Roberto de... Chapela. Chapela, sí, Chapela. A quen lle queres dedicar a canción, Roberto? Bueno, máis que dedicar, quero dedicarlle, estamos aquí un grupo de amigos, queremos pedirlle a Ver Caballero, que somos un pueblo de Chapela pegados a Vigo, que por favor nos deixe este ano ir a ver as luces. Eu creo que as luces van se ver desde Chapela, Como polo que escoitei pero as bueno, luces temos de que Vigo. pedirlle perdón que non nos deixa entrar en Vigo, carallo. Vale. Sabes que Caballero xa anunciou todo o lucerío que vai montar para este Nadal, que vai ser 50.000 bombillas, 80.000 vatios, 80.000 de non sei que. Entonces, os de Chapela queren luz. Os de Chapela queren luz como os de Vigo. Vale. Luz de Nadal. Luz de Nadal. Luz de Nadal. Luz de Lucerío, Nadal. guirnaldas. Vale. Venga, dedicado a Chapela. Venga, Chapela. Luz de Nadal. Luz de Nadal. La barbacoa. La barba... Es que... Vale. Joder, colega. Roberto era un chico sin luces que quería ser caballero. Se fue a Chapela y voy muerto. Y se fue. Espera. Os digo una cosa. No, en serio, Robert. Os digo una cosa. Mi padre me ve siempre y me dice, no salgas más a cantar que lo haces mal. Aplauso para Carlos Roma, Tamar Nova, Sabela, Eva Iglesias. Compañeiro, ven aquí. Moitas gracias. Moitas gracias por vir pintar a Mona con nós, Sabela. Moitísimas gracias, unha noite máis. Nos vamos, nos vemos a semana que ven. Noutro Land Rover, vámonos con Monolius 2. Gracias, gente. Hasta siempre, despedímonos. Esto es muy fácil, a ver si cantamos todos y todas, ¿ok? Dice así. Levo sempre un HA cando vou de carallada. Bebo viño e cerveza, sempre na túa compaña. Levo sempre un HA cando vou de carallada. Bebo viño e cerveza, sempre na túa compaña. Rock and roll, gente, vámonos! Levo sempre un HA cando vou de carallada. Bebo viño e cerveza, sempre na túa compaña. Levo sempre un HA cando vou de carallada. Bebo viño e cerveza, sempre na túa compaña. Levo sempre un HA cando vou de carallada. Bebo viño e cerveza, sempre na túa compaña. Levo sempre un HA cando vou de carallada. Bebo viño e cerveza.